Vale, empezamos. Ben, pois moi boa noite a todas e todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do martes 25 de marzo de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa noite. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. Dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. Dar conta da liquidación do orzamento de 2024. Punto seguinte. Dar conta dos reparos do exercicio 2024. Punto seguinte. A aprobación inicial se procede da modificación do regulamento de réxime interno da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Vale, boa tarde, boa a todos e a todas. Ben, o que se trata de debatir neste punto é a modificación inicial do regulamento de réxime interior da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente para adaptar o regulamento que está en vixencia ao período de apertura en base ás necesidades actuais. E, por lo tanto, pasaría a estar pechada a maiores dos días non letivos xa por ser festividade local ou por figurar así no acordo regulador e no convenio colectivo do Concello de Betanzos, pois pasaría a pechar tamén o mes de agosto. Este peche está motivado en base a un informe realizado pola directora da Escola Infantil no que se recolle a diminución de asistencia do alumnado nos últimos anos durante o mes de agosto, a que o período da gratuidade subvencionada por parte da Xunta de Galicia tampouco cubre ese mes de agosto e, por outra banda, para facilitar a conciliación e o descanso do persoal municipal da escola para que todo o persoal colla esas vacacións en agosto e non se vexa alterado o funcionamento ordinario da escola. De non ser así, para ter que cumprir a ratio exixida pola Xunta de Galicia, significa que para atender a 3-4 crianzas durante o mes de agosto fan falta 3 traballadores e traballadoras e, polo tanto, esos traballadores para poder coller as súas vacacións en época estival e traballar en agosto terían que coller as vacacións no mes de xullo e, polo tanto, o persoal que estivera traballando no mes de xullo para cubrir a vacante destas 3 persoas, pois complicaría o devenir do funcionamento. Entendemos que pechar durante o mes de agosto, durante o cal as familias tamén soen estar de vacacións durante o mes que tamén o Concello e as distintas entidades asociativas do noso Concello leva a cabo campamentos de conciliación, pois non ia ter repercusión negativa. Por lo tanto, o que se propón é esa modificación en base aos puntos que vou a dar lectura e que figuran na proposta que todos e todas coñecen. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación do regulamento de réxime interno da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente nos termos que figuran no expediente. Segundo, someter dita ordenanza municipal a información pública e audiencia dos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia nun diario dos de maior tirada e no tabuleiro de anuncios do Concello polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola Corporación. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza municipal no portal web do Concello co obxecto de dar audiencia á cidadanía afectada e solicitar cantas achegas adicionais podan facerse por outras persoas ou entidades en un periódico dos de maior difusión da provincia. Terceiro, de non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno o acordo de aprobación definitiva da dita ordenanza, co texto íntegro da mesma publicarase para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios do Concello no Boletín Oficial da Provincia. E cuarto, facultar á Alcaldía Presidencia para suscribir e asignar toda clase de documentos relacionados con este asunto e con este expediente. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro non adscrito ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Estamos de acordo en esta modificación, dado que el número de alumnos que acude a la escuela es muy reducido y el periodo de gratuidad de la Xunta no incluye este mes de agosto, por lo cual nuestro voto será favorable. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todos. Pois nós o mismo, parecenos correcto sempre cando se complemente, como decía o voceiro, con esas actividades extras que se van facer no mes de agosto para conciliar a vida familiar e profesional das familias que así necesiten e pola nosa parte non vai haber tampouco ningún problema. Moitas grazas. Voceiro popular. Boa noite a todos. Gracias, señor alcaldesa. Ben, pois na mesma liña. Trátase dun trámite administrativo necesario para favorecer a conciliación e, lóxicamente, pois imos a apoiarlo. Mais nada.
Moitas grazas. Algo que engadir? Non, só por informar a veciñanza do que estamos a falar, non, esta gardería, esta escola infantil municipal ten un custo só en persoal dunhos 240.000 euros anuais e a subvención que se percibe de 45.000 euros, polo tanto, esa ter aberto ese mes no que non recibimos subvención, ter aberto ese mes no que habería que incrementar o gasto de salarios para poder dar un servicio non demandado, pois é absurdo e vexo que coinciden todos os grupos municipais, polo tanto agradecer a quen manifestou o voto favorable a esta modificación inicial do regulamento. Moitas grazas. Algo que engadir? Algo que... Ben, eu só aclarar que a nosa idea sempre foi a de tratar de abrir durante todo o ano para favorecer a conciliación das familias, pero si é verdade que nos últimos anos o número de nenos e nenas xa en xeral que acude á Escola Infantil Municipal se viu moi reducida e no mes de agosto especialmente, e estaba a ocasionar un problema o poder disfrutar o propio persoal de todos os dereitos de que dispón en canto a vacacións, etc. Entón, despois de varios anos con esta dinámica, entendíamos que chegara o momento de dar este paso. É verdade que as escolas infantís da Xunta de Galicia cerran o mes de agosto, que dá unha como de guardia na zona, por así decir, parecíanos, bueno, costounos dar este paso polo que decía, porque sempre quixemos dar canto máis servicio mellor, pero si é verdade que os servizos públicos non pode haber casi máis mestras que alumnado durante tanto tempo. Entón, ese é o motivo de traer agora esta modificación ao pleno. Bueno, pois... Como non se dixo expresamente quen vai a votar a favor ou quen non vai a favorecer, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Punto seguinte. O punto seguinte é a moción do concelleiro non adscrito relativa á mellora da seguridade viaria nos pasos de peóns do municipio. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, boas noites a todos. Procedo a dar lectura a esta moción relativa á mellora da seguridade viaria nos pasos de peóns de Betanzos para que os veciños coñezan o que hoxe propoñemos aquí. Considerando a importancia de garantir a seguridade viaria de todos os cidadáns, especialmente dos peóns, resulta fundamental que as infraestructuras urbanas estean adecuadamente adaptadas para previr accidentes. En Betanzos, como en moitas outras localidades, os pasos de peóns non sempre están suficientemente visibilizados, o que incrementa o risco de accidentes tanto de vehículos como de peóns. En particular, durante as horas de baixa luminosidade ou en condicións meteorolóxicas adversas, a falta dunha sinalización adecuada e de iluminación nalgúns pasos de peóns pon en perigo a seguridade de quen transita polas nosas rúas. Así mesmo, en moitos puntos do municipio, os pasos de peóns presentan sinais de desgaste ou mal estado que dificultan a súa visibilidade. O repintado e a mellora da sinalización dos pasos de peóns é unha medida preventiva que contribuiría a reducir o risco de accidentes na nosa cidade e nas nosas parroquias, asegurando que tanto peóns como condutores teñan as condicións necesarias para circular con seguridade. A instalación de iluminación adecuada, así como a colocación de sinais adicionais, proporcionaría maior visibilidade, reducindo os puntos cegos e mellorando a reacción dos condutores ante a presenza de peóns. Tendo en conta o anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos, que serían instar ao Goberno Municipal, en primeiro lugar, ao repintado dos pasos de peóns naqueles puntos onde a sinalización horizontal estea desgastada, garantindo que sexan claramente visibles durante o día e a noite, que se proceda a instalación de iluminación específica nos pasos de peóns máis transitados, en aqueles situados en zonas con escasa visibilidade, para aumentar a seguridade en horario nocturno ou en condicións de baixa visibilidade, a colocación de sinais verticais e de advertencia que indiquen a proximidade dos pasos de peóns para mellorar a visibilidade desde unha distancia segura para os condutores, que se estuda as localizacións dos pasos de peóns para valorar aqueles puntos onde sexa necesario redeseñar a sinalización ou aumentar a visibilidade para unha mellor seguridade viaria, e iniciar unha campaña de concienciación á cidadanía sobre a importancia de respectar os pasos de peóns e a necesidade de aumentar a prudencia nas zonas de tránsito peonil. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Boa noite a todos e a todos.
Moitas grazas, señora alcaldesa. No BNG estamos totalmente de acordo, como non pode ser de outra maneira. É un tema que nos preocupa moito, con que se garanta a seguridade viaria, máis concretamente dos peóns. Xa trasladamos a este pleno temas relacionados coa situación dos pasos de peóns en varias ocasións, concretamente a ubicación de colectores que impiden a visibilidade en moitos destes pasos, os problemas de seguridade dos pasos de peóns situados en cruzamentos ou saídas de rotondas. Nesta primeira intervención, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos manifestar o noso apoio a esta moción, xa que consideramos que a mellora da seguridade nos pasos de peóns é unha necesidade evidente para previr accidentes e garantir o benestar de veciños e veciñas. Non obstante, non podemos deixar de sinalar que esta non é unha petición nova. De feito, como ben saberán os concelleiros propoñentes, cando todavía formaban parte deste grupo municipal, o Partido Popular denunciou en diversas ocasións a falta de mantemento neste sentido, instando o Concello a actuar. Tamén vemos importante a iluminación destes pasos, así como poñer algún tipo de sinalética tamén luminosa para que non pasen desapercibidos desde a distancia. Así como a necesidade xa manifestada en algunha ocasión de colocar badéns reductores de velocidade en vías como pode ser a Condomiña, a Rúa do Rollo e varias na zona rural. Polo tanto, votaremos a favor da moción, como sempre fixemos, mantendo a nosa coherencia na mellora desta, na defensa desta mellora para a veciñanza. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o equipo de Goberno Municipal reafirmamos o noso compromiso coa seguridade viaria e a accesibilidade. Viares fundamentais na nosa xestión para garantir unha cidade máis segura e cómoda para todos os veciños e veciñas. Nos últimos anos levamos a cabo un ambicioso plan de mellora de infraestructuras urbanas que inclúe a renovación do viario, a mellora de sinalización e a iluminación, así como medidas para facilitar a mobilidade das persoas con discapacidade. Neste sentido, executamos actuacións claves en rúas como Tomás da Pena, Rúa Venezuela, Rúa Pintor Seijo Rubio, Castelao, Alexandre Bóveda, Cruz Verde, mellorando a súa pavimentación e a accesibilidade. Tamén, e próximamente, levaremos a cabo a renovación da Rúa López da Torre, continuando así con o noso compromiso de modernizar as nosas infraestructuras. Tamén impulsamos melloras na Cañota e a Ribeira, co obxecto de reforzar a seguridade peonil e a accesibilidade nestas zonas. Un dos aspectos fundamentais na nosa estrategia de seguridade viaria é a mellora da visibilidade nos pasos de peóns. A través do financiamento do IDAE reforzamos a iluminación de múltiples puntos, aumentando así a seguridade en cruces especialmente sensibles. Nos próximos meses instalaremos un novo punto lumínico na Praza Irmás García Naveira e melloraremos a iluminación dos pasos da Avenida Jesús García Naveira, reducindo así os riscos nestas áreas de alta influencia tanto de peóns como de vehículos. Ademais, seguimos avanzando na implementación de medidas para a reducción da velocidade e a protección dos peóns. Neste marco, próximamente instalaremos mesetas elevadas na baixada da Rúa do Rollo e na Rúa de Caldas Barras, unha actuación que ten como obxectivo a mellora da seguridade desta zona tanto no tránsito como na afluencia do tráfico e pola veciñanza e pola súa situación na zona de ocio nocturno. Outro aspecto esencial na nosa planificación é o mantemento da sinalización horizontal. Coa chegada da primavera, nas próximas semanas levaremos a cabo un amplo repintado de liñas horizontais e de pasos de peóns, priorizando aquelas zonas onde o desgaste polo tránsito de vehículos reduciu a súa visibilidade. Sabemos que unhas marcas viarias claras e ben definidas son fundamentais para a seguridade de peóns e condutores, polo que aproveitaremos a mellora do tempo para realizar estas actuacións coas mellores garantías. Así mesmo, poñeremos en marcha unha campaña de limpeza de malezas e poda en zonas onde a vexetación poida afectar a visibilidade, asegurando que os cruces e os puntos críticos estean o máis protegidos posible.
Da mesma maneira, impulsaremos unha campaña de limpeza e renovación de sinais verticais utilizando auga lixivia para a súa higienización e sustituindo aquelas sinais que estean obsoletas ou deterioradas. Cada unha destas actuacións responde a un traballo planificado e riguroso, co obxectivo de facer da nosa cidade dunha contorna máis segura, accesible e habitable para todos e todas. A seguridade viaria é unha prioridade para este equipo de goberno e por iso seguimos avanzando paso a paso, con actuacións concretas e efectivas. Por todo iso, apoiamos esta moción porque está en plena sintonía co traballo que vimos desenvolvendo e co noso compromiso de seguir mellorando cada recuncho da nosa cidade. Seguiremos traballando con determinación para que as nosas rúas sexan máis seguras, máis accesibles e máis cómodas para todos e todas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Moi brevemente, gracias, señora alcaldesa. Ben, celebramos pois esa batería de, digamos, de medidas que nos adianta o voceiro do grupo de goberno que se van a levar a cabo. Falaba da mellora da iluminación na Praza de José García Naveira, en Jesús García Naveira, bueno, no repintado de sinalización horizontal, na sustitución de sinais verticais. Ben, pedirlle que tampouco se esquezan das parroquias, porque é unha demanda que sí que, digamos, que é común a moitas das parroquias que últimamente visitamos. Nada máis, agradecer o voto favorable. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas. Ben, nós parecenos ben o que acaba de dicir o voceiro do PSOE, pero lamentablemente non vemos que se moveran pasos de peóns perigosos, donde xa houbo atropelos, xa se trouxo a este pleno. Non vemos, insistimos varias veces, que se moveran colectores que cando ves ao peón cruzar, si vas no coche, xotes encima. Entón, lamentablemente, baixo o noso punto de vista, a situación non mellorou. Nin observamos ningunha actuación neste tema que, xa digo, para nós é moi importante. E, polo tanto, imos apoiar esta proposta, entendendo que é unha proposta en positivo e que mellora a seguridade da nosa veciñanza. A ver se dunha vez por todas se leva a cabo e se mellora, porque fai moitiña falta. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Voceiro socialista. Sí, simplemente aclararte ao portavoz nacionalista que, bueno, fixen unha relación de medidas que están plantexadas de aquí ás próximas semanas e meses. Evidentemente, pois, aquelas cuestións que vexamos que puedan producir unha situación de inseguridade, véxase a colocación de colectores mal colocados ou diferentes situacións que se dan por aí adiante, porque, por exemplo, tamén as terrazas, moitas veces, aquelas que teñen a ocupación de vía pública, pois poden xerar unha situación de incertidumbre ou inseguridade viaria, pois será estudada, evidentemente, pois na medida do posible subsanada. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ben, pois, debatido o tema, entendo que se aproba por unanimidade de todos os grupos. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, a moción do BNG sobre o plan de dinamización da área Rexurbe, o PEPRI do casco histórico de Betanzos. Voceiro nacionalista. Moitas grazas. No ano 2022, o Concello de Betanzos solicitou a inclusión do casco histórico como área Rexurbe diante da Xunta de Galiza. En marzo de 2023 declarouse o casco histórico de Betanzos área Rexurbe. No obstante, e logo dunha iniciativa no Parlamento de Galiza presentada polo Bloque Nacionalista Galego en 2024 a respecto das medidas que a Xunta de Galiza estaba a desenvolver no noso casco. Soubemos que o Concello de Betanzos non tiña presentado o plan de dinamización da área Rexurbe, no que se indicarán os obxectivos e as actuacións a realizar. Nesta mesma liña, no pleno ordinario de setembro de 2024,
o Bloque Nacionalista Galego de Betanzos presentou unha pregunta para coñecer os motivos polos que non se presentara este plan. A resposta do goberno local foi que se presentaría en breve, mas non volvemos coñecer noticia ao respecto. Unido a esta falta de definición do plan de dinamización da área de Rexurbe, o Concello de Betanzos anunciou en marzo do pasado ano a rescisión do contrato de redacción do PEPRI, que ten que actualizar as normas para a rehabilitación do casco histórico e, por tanto, garantir o seu futuro e dinamización. No Bloque Nacionalista Galego estamos preocupados pola falta de axilidade do goberno local neste tema e pola falta de información e transparencia en todo o que ten que ver coa redacción do novo PEPRI. E por todo exposto, con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao goberno local a informar do estado de tramitación do plan de dinamización da área Rexurbe do noso casco histórico, así como dos prazos previstos para a súa presentación e execución. Segundo, instar ao goberno local a informar das liñas de actuación do plan de dinamización da área Rexurbe do noso casco histórico. Terceiro, instar ao goberno local a facilitar á veciñanza toda a información sobre as liñas de traballo e os prazos de redacción e aprobación do novo PEPRI. Cuarto, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que lo que se pide aquí es información y transparencia, en lo cual estamos totalmente de acuerdo, tanto en el área de Rexurbe como en el nuevo PEPRI. Son fundamentales los dos para el futuro y el presente de nuestro casco histórico. Compartimos la urgencia y necesidad de que se informe del estado de su tramitación a todos los vecinos. Nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, lóxicamente imos apoiar a moción do BNG en relación ao plan de dinamización da área Rexurbe do casco histórico da nosa cidade. Entendemos que é fundamental que o goberno local proporcione á veciñanza unha información clara e transparente sobre o estado de tramitación deste plan, así como os prazos establecidos para a súa presentación e execución. O casco histórico de Betanzos é un patrimonio que debemos coidar e dinamizar, e contar cun plan adecuado e ben estruturado é esencial para lograrlo. Neste sentido, tamén é necesario coñecer as liñas de actuación do plan e como vai a xestionar para que realmente cumpra o seu objetivo de revitalizar a nosa zona histórica. Así mesmo, respaldamos a solicitude de que se facilite toda a información relevante sobre o novo PEPRI, xa que se trata dunha ferramenta clave para a rexeneración do noso casco antigo. A transparencia e a participación cidadá son piares fundamentais para que os proxectos sexan efectivos e conte coa colaboración da comunidade. Por isto, pois, instamos ao goberno local a que traballe de forma aberta, involucrando a cidadanía e cumprindo cos prazos establecidos. No apoio a esta moción, confiamos en que todos os esforzos se destinen a que Betanzos poida seguir medrando e avanzado sin perder a identidade histórica. Mais nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, bueno, o Grupo de Goberno vai a votar de forma favorable a esta moción e, máis, vai a dar cumprimento dos acordos que se formulan nela agora mesmo, porque non hai ningún tipo de inconveniente de clarificar e de explicar como está a situación. Si é certo que non ao 100%, posto que o que parte do que se pide e do que acaba de facer fincapé o voceiro do Grupo Popular de que con total transparencia se informe sobre o PEPRI, eso vai ser a producir no momento da aprobación inicial e o período de exposición pública para que os veciños e as veciñas pois presenten as alegacións. Será aí cando os veciños e as veciñas teñan participación activa en todo a redacción do documento. De todas formas, evidentemente, se vai a informar detalladamente da situación na
na que está como non pode ser de outra maneira. E empezando polo principio da moción, no relativo á delimitación da área rechurbe, como ben recolle a moción, non? O goberno local solicita a Xunta a declaración da área rechurbe de Betanzos en outubro do ano 2022 e a Xunta de Galicia, mediante un acordo do Consello, pois declara a área rechurbe no noso Concello e publica esta resolución no Diario Oficial de Galicia do 6 de marzo do ano 2023. Logo desta declaración e dese traballo arduo que levou ao goberno local para presentar ese proxecto para ser declarada área rechurbe, pois agora o que nos tocaba era elaborar un plan de dinamización que definise as necesidades e as prioridades de actuación no casco histórico. No momento da elaboración do proxecto para poder solicitar esta declaración de área rechurbe se licitou e se fixo de forma externa, posto que os técnicos e as técnicas municipais o que contaba o Concello naquel momento pois non eran duchos na materia e non estaban capacitados, según eles nos decían, para poder levar a bo porto ese acordo. Si é certo que se produciron unha serie de cambios e o goberno local optou neste novo punto do expediente de contar con personal propio do Concello baixo dirección do equipo de goberno para elaborar este plan de dinamización. Sabíamos que nos ia a levar un pouco máis de tempo, posto que tiña que compaxinar o seu día a día e a atención á veciñanza e a informar as licencias municipais e a disciplina urbanística que leva a cabo esta funcionaria, pero de forma paralela, e quero aproveitar e darlle a noraboa polo traballo que realizou facendo fora do seu horario de traballo habitual, pois elaborou este documento. Ben, para elaborar o documento, esta funcionaria levou a cabo varias consultas previas co Instituto Galego de Vivenda e Solo e se seguiu unha metodoloxía de traballo que consistiu nun análise e unha diagnóstico do ámbito, estudando os indicadores de carácter urbano, os indicadores de carácter poboacional e os indicadores socioeconómicos, tanto de fontes municipais como de outros organismos. Algúnas destas fontes pois foron os datos, non, que se contamos na Oficina de Rehabilitación, nos Servicios Sociais Municipais, no Departamento de Padrón de Habitantes ou mesmo no Servicio de Urbanismo. E tirando de outras fontes, pois tiramos do Rexistro de Bens de Interese Cultural da Consellería de Cultura, do Directorio de Aloxamentos Turísticos da Xencia de Turismo de Galicia, do Plan de Transporte Público de Galicia, de Información Catastral e Vectorial da Sede Electrónica do Catastro, do Instituto Galego de Estadística ou do Observatorio de Vivenda de Galicia, do Instituto Galego de Vivenda e Solo, da Xunta de Galicia, ademais de outras institucións. Logo desta análisis, estableceronse os obxectivos e as liñas estratégicas de actuación e determináronse as zonas con máis necesidades de intervención para finalizar cunha proposta de actuación e cun estudio de viabilidade económica. Así pois, elaboramos un documento que consta con 15 liñas de actuacións e 18 accións relacionadas. O documento enviouse como proposta de borrador ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, así se quedou con este organismo que estivemos en contacto permanente durante todo o proceso de elaboración o pasado día 10 de xaneiro do ano 2025. Debido aos cambios que houbo na estructura da Xunta de Galicia, se nos remitiu aos servicios técnicos da Subdirección Xeral de Coordinación e Planificación de Consellería de Vivenda para a súa revisión e, tras consensuar diversos aspectos formais do documento, remitimos unha nova versión do borrador o día 14 de febreiro do ano 2025, versión que foi supervisada por esta Subdirección Xeral e que nos requiriu onte mesmo unha nova e definitiva modificación. Se nos indica que con esta nova modificación xa poderíamos enviar de forma formal unha versión definitiva do plan de dinamización. Polo tanto, ese requerimento foi onte, hoxe adaptaron o documento e, polo tanto, haberá que aprobalo de forma definitiva e enviálo a Xunta de Galicia para a súa validación. No tocante ao Plan Especial de Protección do Casco Histórico, o nomeado PEPRI, como ben saben todos e todas, o 5 de decembro do ano 2019 formalizouse un contrato inicial. Este contrato foi necesario que se rescindise por incumprimento por parte da mercantil, incumprimentos graves do contrato, e, polo tanto, tivemos que iniciar outro proceso de licitación da redacción do documento, aproveitando, evidentemente, toda a documentación que se entregara hasta ese momento e que era válida, e non aproveitando, evidentemente, todo aquilo que estaba incumprido. Así pois, logo deste novo proceso de licitación, formalizouse un novo contrato o día 12 de xuño do ano 2024. Así pois, o novo equipo comenzou coa confección dos documentos e entregou no Concello a finais do ano 2024 o borrador do plan
para que a continuación os servizos técnicos municipais e tal, como falábamos no pleno que tivo lugar a semana pasada sobre o estado do municipio, estuden ese borrador e elaboren o pertinente informe de aprobación inicial. Paralelamente a isto, dende o Departamento de Urbanismo se enviou o borrador aos distintos órganos sectoriais afectados para unha previa supervisión, envío que se realizou o pasado día 14 de marzo deste ano. Polo tanto, esperamos poder someter a aprobación inicial o documento ao longo da anualidade. Creo que expliquei en que situación están os dous documentos e, polo tanto, unha vez que se nos valide ese documento do PEPRI para a súa aprobación inicial e contemos co informe dos servicios técnicos municipais para a súa aprobación, someterase a aprobación plenaria. No caso de que se aprobe de forma inicial, se exporá ao público para que fagan as súas alegacións, para que o consulten. Esperaremos a que nos teñamos no noso poder todos os permisos sectoriais que son de afección e adaptar o documento de ser o caso para posteriormente aprobalo de forma provisional e enviar á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. É un trámite exactamente igual ao dun plan xeral, evidentemente o documento é menos denso que un plan xeral, pero é tan o máis importante que un plan xeral porque estamos a falar do noso casco histórico. En resumo, esperemos que ao longo desta anualidade teñamos aprobado de forma inicial o documento. Moitas grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, alegrámonos moito de que se estea avanzando en todo este tema, porque a verdade é que estábamos moi preocupados pola situación. Entón, nada, agradecer as explicacións do voceiro do equipo de goberno e, nada, esperar que pronto o poidamos ver feito realidade. Graciñas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Nada máis, dar as gracias ao señor Fernández por esta explicación a esta sala e a todos os vecinos. Nada máis. Moitas grazas. Voceiro popular. Nada máis, dar as grazas pola explicación ao voceiro do Partido Socialista, porque, bueno, efectivamente, pois había certa preocupación neste tema, posto que xa foi en novembro do 19 cando o Partido Popular propuxo a creación da Ara Resurbe. Mais nada, grazas. Voceiro, algo que engadir? Nada, simplemente que o Departamento de Urbanismo é un departamento como prácticamente todos o do Concello, non? Que está colapsado, pero que estamos traballando arreo para tratar de darlle a maior dinamización posible, aproveitando os recursos cos que contamos. Por lo tanto, mostrar o noso agradecemento á técnica municipal. É certo, fixo o seu traballo, pero fixo o seu traballo fora do seu horario habitual, o tomou con unha disciplina brutal, unha metodoloxía de traballo totalmente bueno, que lle puxo toda a carne no asador e gracias a esta técnico municipal pois xa está o documento pechado. Moitas grazas. Pois entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos, señor secretario, así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 8, moción do BNG sobre o cumprimento da ordenanza de usos da lingua galega no Concello de Betanzos. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. En decembro de 2016 aprobouse a ordenanza para o impulso da lingua no Concello de Betanzos, iniciando o camiño para a normalización dos usos do noso idioma. Este texto declara o galego como idioma oficial do Concello, que empregará en todas as súas accións, nas súas actuacións administrativas, na documentación, na comunicación social e nas relacións coas cidadás e cos cidadás. E con todas as entidades que situadas en Galiza e con aqueloutras que admitan o galego para as súas actuacións administrativas. Establece a SEMADE a responsabilidade do Concello no impulso do idioma, na calidade lingüística e no uso dunha linguaxe democrática e inclusiva, así como os obxectivos e as funcións do Servizo de Normalización Lingüística Municipal. De igual maneira, no capítulo 14,
de cumprimento e seguimento da ordenanza, recóllese que, para darlle cumprimento, velar pola aplicación e facer seguimento, o Concello creará unha comisión político-técnica de aplicación e seguimento desta ordenanza. E, así mesmo, na disposición adicional, recóllese que para favorecer a participación social no impulso e dinamización do uso do galego en todos os ámbitos, o Concello de Betanzos poderá crear un Consello Social da Lingua, no que estarán representados os grupos políticos que forman parte da corporación e as organizacións e colectivos máis representativos implicados no proceso de normalización lingüística. Logo da aprobación e publicación desta ordenanza, a normativa que regulamenta os usos da lingua no Concello complementouse cun protocolo de aplicación para o persoal municipal e das empresas concesionarias en outubro de 2023. A día de hoxe, cunha situación de emerxencia lingüística e tendo en conta os datos oficiais do IGE de 2024, compre máis que nunca desenvolver plenamente o contido da ordenanza de usos da lingua galega e constituir a Comisión Político-Técnica de aplicación e seguimento desta ordenanza, así como o Consello Social da Lingua, tal e como se recolle no texto legal de referencia. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno local a constituir a Comisión Político-Técnica de aplicación e seguimento da ordenanza de usos da lingua galega tal e como se recolle no capítulo 14 da propia ordenanza. Segundo, instar ao Goberno local a constituir o Consello Social da Lingua para avaliar o proceso de normalización no noso Concello e para tomar medidas de cara ao futuro. Terceiro, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que queda potencial da lengua gallega, sin que ello conlleve la imposición en todos os trámites rutinarios o del día a día. Cada uno es libre de expresarse en la lengua que quiera, sin que por ello deje uno de ser gallego. Recuerden que tanto el gallego como el castellano son dos lenguas oficiales de Galicia. Por lo tanto, nuestro voto será la abstención. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Dende este grupo estamos totalmente de acordo co impulso e a promoción da lingua galega, así como coa convocatoria dos órganos recollidos na ordenanza para garantir o seu cumprimento, e consideramos que o galego, como parte fundamental do noso patrimonio cultural e de identidade, conte co respaldo institucional necesario para o seu fomento. Pero tamén queremos deixar claro que a lingua non pode ser obxecto de apropiación de ninguna forza política ou ninguna entidade. O galego pertence a toda a ciudadanía e a liberdade lingüística debe ser respetada en todo momento. Cada persoa pode expresarse na lingua que queira sen imposicións nin exclusións. Defendemos un galego vivo, dinámico e integrador que sume e non que divida. Ademais, como pon no artigo número 5 do Estatuto de Autonomía de Galicia, os poderes públicos de Galicia garantizarán o uso normal e oficial dos dous idiomas e potenciarán o uso do galego en todas as ordes da vida pública, cultural e informativa e disporán dos medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. Por lo tanto, tendo en conta todo isto exposto, no noso voto vai ser a favor. Moitas grazas. Delegada de Normalización Lingüística, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Como ben di, a moción do Bloque Nacionalista Galego, 21 de decembro de 2016, se publicou a ordenanza para o impulso da lingua galega no Concello de Betanzos. Entre outras cousas, o seu articulado di que o Concello de Betanzos empregará o galego en todas as súas accións, na actividade administrativa, na súa comunicación social, nas relacións cos cidadáns e con outras administracións, velará para que nas actividades e organismos en que participe sexan aplicadas todos os principios que recolle a ordenanza e todos os servizos, departamentos, oficinas e organismos do Concello de Betanzos terán en conta a necesidade da normalización da lingua
en todos os ámbitos sociais, polo que asumirán o desenvolvemento desta ordenanza en todas e cada unha das accións do seu funcionamento cotián. A norma regula a atención ao público, a documentación, a actuación administrativa, as publicacións, accións informativas e formativas, a sinalización, as relacións con outras administracións ou empresas privadas, o persoal, o servizo de administración, a toponimia, o impulso institucional que dende o Concello se debe dar ao idioma galego. Ao longo destes 8 anos se fixeron, creo eu, avances significativos na aplicación da norma, si ben é certo que quedan aínda moitos pasos por dar. Dende o Servizo de Normalización Lingüística, que tamén ben regulado na norma, se fixo un traballo inxente pola técnico de normalización lingüística que ata fai pouco tiñamos nesta materia. Neste momento a plaza está vacante, está prevista que sexa cuberta próximamente, xa se publicaron as bases para elo. Actividades dirixidas aos máis cativos, para adultos, nos colexios e nos momentos de lecer, en familia, formación dirixida ao persoal, que se ben se veu truncada pola pandemia, se tiña en mente retomar e se fará cando o posto sexa cuberto. A documentación administrativa, na que o servizo estaba pendente de que todo o que se fose a publicar ou formara parte da documentación administrativa se fixera cunha calidade lingüística e unha linguaxe democrática e inclusiva tal como se exixe na norma, os cartéis, a toponimia e a sinalética. É a lingua que dende este goberno empregamos en cada un dos actos nos que participamos e que dende o Concello de Betanzos organizan. E máis dun 90% da programación se fai en lingua galega. Todavía hai erros? Sí. Falta formación? De seguro. Pero dende este Concello estamos comprometidos por ir mellorando a que a aplicación integral desta norma sexa unha realidade e non, como soe decir algún concelleiro, un deses acordos que se toma e que non é vinculante. E os 2 acordos que trae o Bloque Nacionalista Galego xa aquí non son máis que 2 cuestións que veñen recollidas na norma. No artigo 23 se di que para dar cumprimento, velar pola aplicación e facer o seguimento, o Concello creará unha comisión político-técnica de aplicación e seguimento desta ordenanza. Esta comisión reunirase polo menos unha vez ao ano para analizar o cumprimento e desenvolvemento da ordenanza e propor medidas para a súa aplicación, extraordinariamente cando convoca a alcaldía por iniciativa propia ou ben a petición de algún dos seus membros. A actualización, ampliación ou revisión progresiva desta ordenanza tamén lle corresponde a esta comisión, que lle fará a proposta correspondente ao Pleno do Concello para que se proceda e se aprobe a modificación. E, por outro lado, a disposición adicional di que para favorecer a participación social no impulso e dinamización do uso de galego en todos os ámbitos, o Concello de Betanzos poderá crear un Consello Social da Lingua, no que estarán representados os grupos políticos que forman parte da corporación e as organizacións e colectivos máis representativos implicados no proceso de normalización lingüística. En canto ao primeiro acordo, non ten dúbida convocarase o Consello da Lingua, en canto a plaza de técnico este cuberta, o tratarse dun órgano técnico político, ten que estar tamén formado por un técnico de normalización. En canto a segunda cuestión, o que me plantexa un pouco de dúbida é determinar cales son os colectivos máis representativos implicados no proceso de normalización lingüística. Non sei se nesto sería aconsellable que unha vez a praza de técnico este cuberta, este emitise un informe no que se establecese cales son estes organismos que están a facer unha labor normalizadora. Pero, bueno, en calquera xeito non podemos non estar de acordo con aplicar unha norma que está aprobada e publicada, así como non podía ser de outro xeito, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pedimos con esta moción que o Concello garanta o cumprimento da ordenanza de usos da lingua, que leva aprobada case 10 anos. Igual que a ninguén se lle ocurriría incumprir outras ordenanzas sobre, poñamos, por exemplo, aparcamento, venda ambulante ou escolas infantís. A ordenanza de usos da lingua que se aprobou polo Pleno Municipal temos obriga, mesmo moral, de garantir que se cumpra. Nestes 10 anos, non só nunca se avaliou o seu cumprimento e, polo tanto, non sabemos da súa efectividade á hora de normalizar o uso da nosa lingua, senón que ni siquiera se chegou a desenvolver e constituir a comisión que tería que avaliálo. A pesar de que o Concello de Betanzos conta cunha normativa e uns protocolos, por certo, aprobados como consecuencia do acordo de investidura da alcaldesa María Barral
co Bloque Nacionalista Galego. Tanto os protocolos como a propia ordenanza véñense incumprindo habitualmente. Desde o Bloque Nacionalista Galego estamos profundamente preocupados pola evolución do uso da nosa lingua, que puxeron en evidencia os últimos datos do IGE, aínda que todos éramos conscientes antes de que se publicaran estes datos da situación. E pensamos que temos unha responsabilidade en conservar o noso idioma e non deixar que desapareza, porque a nosa lingua é o noso maior sinal de identidade como pobo, un legado cultural que herdamos dos nosos pais e nais e que temos a obriga de manter vivo para que o poidan conocer os nosos fillos e fillas. E estes días, dando un paseo polo pobo, cheguei a donde se vai para o Peirao das Monches, un cartaze posto recentemente, onde pon Puerto, ve de Peirao. Eu pediría tamén que se revisase toda a nova sinalética que se está poñendo, porque eu, que non son lingüista, xa observei varios erros e se me teñen dito tamén. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. En Galicia sempre hubo personas moi ilustres. Sin extendernos máis, voy a nombrar a una, Rosalía de Castro, que tanto hablaba como escribía en gallego y en castellano. Si hoy hacemos una encuesta a nivel de todas las universidades gallegas, ¿saben ustedes cuál sería el resultado? Una goleada histórica, como la de España a Malta, a favor del castellano, por supuesto. Nada más. Rematou. Moitas grazas. Voceira popular. Máis nada, remitirme a miña primeira intervención. Moitas gracias. Voceira do Grupo de Goberno. Bueno, eu vexo esta moción como unha crítica positiva, unha crítica para mellorar e para aplicar a ordenanza. Non creo de verdade, o digo sinceramente, o digo ademais desde que eu son máis castelán falante que galego falante, pero non o vexo como unha imposición ou unha obriga o ter que aplicar unha norma que o único que fai é defender o noso idioma, non obriga a ninguén a falalo, simplemente fomentar dentro dunha administración, que é o que é isto, unha administración, que o idioma sexa coñecido e utilizado, que todos os cidadáns que se acheguen á administración podan ser atendidos no seu idioma, sen ter que pedilo, simplemente que o persoal que teña enfrente poida desenvolverse con axilidade, con facilidade con eles no seu idioma. Eu o vexo así. Creo que unha moción positiva, non estou de acordo que a ordenanza non se cumpra. Creo que hai moitas cousas que hai algunhas cousas da ordenanza que non se cumpren e que hai moitos erros, foi o primeiro que dixen. Deso somos conscientes, procuraremos de verdade que cada vez sexan menos os que se fagan, pero non creo de verdade que non se cumpra, ou polo menos creo que dende o Departamento de Normalización Lingüística se fixo un bo traballo, de verdade que o digo sinceramente, con coñecemento do traballo que se fixo nestes anos que eu levo de concelleira, en moitos ámbitos, dende os máis cativos, facéndolles chegar a nosa lingua a cativos que o mellor de outra maneira non a coñecerían dunha maneira cotidiana nos colexios, a través de actividades, a través de formación os traballadores do Concello. De verdade que sí, se fixo moito traballo, que non é suficiente, sí. Que se pode facer máis? Sí. Que se vai facer máis? Sí. Pero non diga que non se cumpriu a ordenanza. Non se cumpriu en moitos puntos, pero en outros votos sí. Grazas. Moitas grazas. Debatido o tema, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois esta moción queda aprobada cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular e do Partido Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 9º, a moción do BNG pola plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar apoio á manifestación do 6 de abril. Concelleira nacionalista, ten a palabra. Grazas.
A plataforma SOS Sanidade Pública de Galiza, despois da gran manifestación celebrada con enorme éxito en Vigo, organizada pola plataforma de Vigo e polo resto de plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 desde a Alameda. Dada a nula resposta da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade ás reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deterioración, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP galego. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como administración máis próxima á cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24-48 horas como máximo, consultas presenciais á solicitude do paciente, reorientar a atención primaria a promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais, mañán e tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privados, plans para reducir listas de agarda e non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a existencia da dedicación exclusiva do persoal médico. Máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a sanidade pública para combater as posibles epidemias para a saúde. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita á Corporación Municipal do Concello de Betanzos a aprobación dos seguintes acordos. 1. Apoiar as reivindicacións da plataforma SOS Sanidade Pública. 2. Instar ao Goberno Municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública para o día 6 de abril en Compostela para facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para participar nela. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois nin que decir ten que esta non é unha moción para defender a sanidade pública nin para trasladar ningunha proposta de mellora. Basta con ler os acordos para darse conta de que o único que pretende este texto é facer política coa saúde da xente e co traballo de todo o persoal sanitario. Non compartimos a exposición de motivos, pero moito menos os acordos que hoxe se nos propoñen. Todos saben que vivimos nun país libre no que cada cidadán decide se acude a unha manifestación ou non. O que non é labor dun concello apoiar, ni moito menos difundir informacións cun claro marcado sesgo ideolóxico. Unha cousa son os partidos políticos que conforman un concello e outra, pois, o concello como institución. Nos imos a votar en contra. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro popular. Señora alcaldesa. Ben, pois, dentro do Partido Popular, pois, imos rexeitar esta moción porque claramente se sustenta en premisas falsas. E responde a unha estrategia partidista impulsada pola plataforma SOS Sanidade Pública, un ente profundamente politizado, cuxo único objetivo é atacar a Xunta de Galicia e o Partido Popular. A plataforma non ten credibilidade. O seu portavoz, Manuel Martín García, demostrou a súa falta de objetividade ao apoiar medidas do bipartito entre 2006 e 2009 como pechar PACs ou máis recentemente ao opoñerse a inversións clave financiadas pola Fundación Amancio Ortega para equipos médicos que hoxe tratan a miles de pacientes oncolóxicos. Ademais, defende intereses contradictorios, segundo lle convén. Mentres criticou as doazóns de Amancio Ortega en Galicia, gardou silencio ante os 280 millóns doados pola mesma fundación ao Goberno Central. Non houbo recortes nin privatizacións. Os datos son claros. Desde 2009 o presuposto do Sergas aumentou un 45% e o gasto en persoal creceu en 668 millóns de euros.
Hoxe, hai 7.500 profesionais máis traballando na sanidade pública galega que durante o bipartito. No que respecta á concertación coa sanidade privada, o gasto real neste concepto mantívose por debaixo do 6%, o gasto total dos Sergas, moi por debaixo do nivel alcanzado durante o bipartito, moi por encima do 6%. Galicia está a vanguarda da sanidade pública. Contamos co cribado neonatal máis completo de España e o calendario vacinal máis completo do mundo, o que garante unha protección inigualable para a nosa poboación. Ademais, a inversión en atención primaria creceu significativamente. Dende 2018 destináronse máis de 450 millóns de euros adicionais para fortalecela. Por tanto, esta moción non só carece de fundamentos, senón que desmerece o esforzo realizado polo goberno galego para consolidar unha sanidade pública de calidade. En lugar de apoiar unha proposta partidista, propoñemos que o Concello adopte un enfoque práctico e colaborativo para mellorar a sanidade en Betanzos. Por iso, propoñemos solicitar reunións con responsables dos Sergas para identificar necesidades específicas no noso municipio e traballar xuntamente en solucións locais. Lanzar campañas informativas sobre os avances do sistema sanitario galego, destacando o cribado neonatal e o calendario vacinal, para que os veciños coñezan os beneficios do modelo público galego. E fomentar espacios de diálogo onde os veciños poidan expresar as súas preocupacións e propostas relacionadas coa sanidade, priorizando a colaboración con institucións competentes. En definitiva, temos que votar en contra desta moción porque, é totalmente partidista e pensamos que a sanidade pública de calidade é necesaria e é a que realmente está hoxe en vigor. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, a defensa da sanidade pública sempre vai a ser unha prioridade para este grupo municipal e para este grupo de goberno. Sempre o fixemos e sempre vamos a facer. Veña de onde veñan as propostas que se formulen, sempre cando cumpran coa premisa de que sexan propostas veraces e que recollan melloras para a nosa veciñanza. Neste caso, unha proposta que traslada o Bloque Nacionalista Galego da Plataforma So Sanidade Pública, proposta que recolle 3 puntos centrais, que é a máis atención primaria, máis atención hospitalaria e máis sanidade pública, e, polo tanto, nós, sempre que se traen iniciativas deste tipo, que sean de forma e conteñan datos veraces, vamos a estar de acordo. Os datos referentes á sanidade pública galega están aí, falaremos deles máis adiante noutra moción que toca o tema da sanidade e, polo tanto, no que respecta a este apoio a esta manifestación mediante a difusión e o apoio para o próximo 6 de abril, vamos a votar de forma favorable, como entendemos que non podería ser de outra maneira. Nada máis que engadir. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Señor concelleiro non adscrito, é política a sanidade, porque os cartos da sanidade gobernanos e manéjanos os políticos, co cual non diga que non se politice algo que é político. Non se nos olvide que todo é política neste mundo. Todos somos conscientes do deterioro da nosa sanidade pública, da privatización que exerce o goberno da Xunta cada vez máis. Como di o compañeiro do equipo de goberno, imos defender a sanidade pública e de calidade para todos os cidadáns galegos. A Xunta pode decir o que queira porque o papel terma de todas as cifras que lle poñan, mas todo o mundo é consciente de que o noso PAC sufreu unhos recortes, non temos pediatra polas tardes, antes había pediatra no centro de urxencias que agora non hai, e todos esos recortes veñen dados pola Xunta de Galiza, non polo goberno central. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nós tamén compartimos a defensa que fai o Bloque Nacionalista da sanidade pública, claro que sí, como seguro que tamén a comparte o Partido Popular e como seguro que tamén a comparte o Partido
socialista. O que non compartimos son as súas reivindicacións. O que hoxe nos están a pedir aquí nos acordos desta moción, e leollos textualmente, é apoiar as reivindicacións da Plataforma sobre Sanidade Pública, que é unha plataforma, como lle dixo o señor Rodríguez Teico, está totalmente politizada, e que o Concello difunda información sobre a manifestación esa do 6 de abril en Compostela. O Concello é unha institución que non ten que difundir ningún mensaxe político, e non todo é política nesta vida, como di vostede. O Partido Socialista poderá defender e difundir o que queira. Nós poderemos facelo igual que poden vostedes. Pero o Concello como institución non debe. E esa é a nosa opinión. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro popular. Pois ben, estou de acordo ca exposición do concelleiro non adscrito. Nós entendemos que as propostas teñen que ser constructivas, en positivo, e apoiando a veciñanza de Betanzos como prioridade. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, algo que engadir? Nada, insistir, a manifestación está convocada na defensa de mellor atención primaria. Nos estamos de acordo en que os nosos veciños e as nosas veciñas teñan unha mellor atención primaria e que se cubran todos os déficits existentes a día de hoxe e que as listas de espera para a atención primaria non sexan as que son. Iba a decir a moción. A manifestación tamén está convocada para a defensa dos centros de saúde hospitalarios e evidentemente é necesario para os nosos veciños e as nosas veciñas e polo tanto, como vai encamiñado para mellorar a sanidade pública galega, entendemos que debemos de estar aí. E polo tanto, sempre que se lle pida a este Concello que se lle dé traslado a este tipo de iniciativas ou outras iniciativas de carácter social, deportivo, empresarial que se fai pensando no ben da veciñanza, pois este é un máis e non temos por que pensar o contrario do que vimos facendo de forma habitual. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas. Pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular e dos concelleiros non adscritos. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 10º, moción do PP sobre o déficit de médicos de atención primaria. Voceira Popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame explicar o motivo da miña incorporación máis tarde a esta sesión plenaria, que non é outra que veño do Pleno do Parlamento de Galicia, que donde, ben saben, pois exerzo como deputada e tamén represento aos veciños e veciñas de Betanzos e, polo tanto, o abandonei en canto se exerceu a votación. E agora xa centrándome na moción, vou a dar lectura. A situación da atención primaria está a ser difícil en toda España por un problema de déficit de especialistas en medicina familiar e comunitaria de alcance estatal, o que fai prácticamente imposible cubrir as prazas nos casos de xubilacións baixas ou ausencias. Dende hai anos sabíamos que esta difícil situación ia chegar. Por iso, xa en abril do 2018, as comunidades autónomas, xunto co goberno daquela, presidido por Mariano Rajoy, aprobaron por unanimidade nun Consello Interterritorial unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se estaban orixinando. Sen embargo, aquelas medidas pactadas en abril quedaron sen efecto coa chegada ao goberno de España do PSOE en xuño de 2018, que postergou e non deu cumprimento ao pactado no Consello Interterritorial, empeorando así cada ano a situación da atención primaria. Foron 4 anos de inacción e varios ministros ata que en 2022 o Ministerio de Sanidade presentou ao Consello Interterritorial un informe coordinado pola catedrática Beatriz González López Barcárcel titulado Informe Oferta Necesidade de Especialistas Médicos 2021-2035, no cal se marcaba o 2027 como punto de inflexión onde se producirían situacións críticas no Sistema Nacional de Saúde. O dito informe sinala a especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria como a especialidade con peores pronósticos de déficit, identificando como as causas máis determinantes neste problema a fuxida dos residentes desta especialidade a urxencias e o escaso incremento das prazas MIR debido
a rigidez do procedemento de acreditación de prazas formativas por parte do Goberno central. Ademais do aquí sinalado, tamén se recomenda adoptar incentivos para prazas de difícil cobertura que poderían quedar vacantes, incluso nun escenario con máis especialidades polo seu pouco atractivo profesional. Dende este tempo, dende o Goberno central, que é quen ten a responsabilidade, pouco se fixo para resolver a situación, máis ben deixouse correr o reloxo. Prácticamente todas as medidas que se levaron a cabo nestes anos foron no ámbito competencial das comunidades autónomas, que foron quen de asumir as súas responsabilidades en materias sanitarias sen o apoio do Goberno estatal. Ata tal punto chegou a situación que comunidades de distinto signo político suscribiron un manifesto impulsado por Galicia e País Vasco, onde reclaman ao Goberno de España unha serie de medidas urxentes para solucionar a situación na que se atopa a atención primaria. A este manifesto uníronse nun primeiro momento máis comunidades autónomas como Cataluña, Castela e León, Andalucía ou Madrid, entre outras. Actualmente son 13 de 17. As que faltan, casualmente, son as gobernadas polo Partido Socialista. Está claro que esta demanda conxunta é unha realidade que nos afecta a todos, independentemente do signo político. No debate do Estado da Nación celebrado en xullo do ano 22, o contido deste manifesto foi trasladado ao Congreso dos Diputados como resolución, logrando o apoio dunha decena de partidos políticos, tamén de diferente signo, e sendo aprobado. 2 anos despois dese debate, o pasado 2024, volveuse a realizar un informe sobre a necesidade de médicos en España por encargo do propio Ministerio de Sanidade, onde se volvían a actualizar os datos e se alertaba da situación crítica do Sistema Nacional de Saúde. Xa van 7 anos, 6 ministros de Sanidade e ningunha vontade política por parte do Goberno Central do Partido Socialista en por solución a unha problemática que afecta a todo o país e a saúde da xente. Esta situación é aínda máis preocupante nunha comunidade como a nosa, a galega, cunha forte dispersión e cunha poboación cada vez máis envellecida que precisa de máis coidados e asistencia sanitaria. O Goberno da Xunta de Galicia actuou e, facendo uso das súas competencias, elaborou unha lei que habilitou para convocar prazas consideradas de difícil cobertura mediante concurso de méritos. Unha medida pioneira en España que fai máis atractivas determinadas prazas e que permitiu convocar máis de 350 por esta modalidade, especialmente no noso rural. A inacción do Goberno Central por poñer solucións en riba da mesa que faciliten que haxa facultativos que as comunidades poidan contratar fai que moitos concellos galegos teñan serias dificultades para cubrir as prazas que quedan vacantes ou as baixas do personal sanitario. Xa que logo é urxente que o Goberno de España teña en conta as demandas que hai tempo lle veñen trasladando as distintas comunidades para paliar o déficit de persoal e adopte sin dilación cantas medidas sexan precisas para poñer remedio a unha situación que se está agravando ano a ano. E polos postos solicitamos instar ao Goberno de España a axilizar o proceso de homologación de títulos dos profesionais sanitarios mentras non se transfira esta competencia a Galicia. Incorporar de maneira inmediata as novas prazas acreditadas á oferta formativa de especialistas. Modificar o Estatuto Marco para elevar ata os 72 anos da idade máxima para o exercicio da profesión médica, acelerar a implantación da especialidade de médico de urxencias, impulsar na liña do que veñen facendo comunidades como Galicia medidas que permitan incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura para así lograr a súa cobertura e, por último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin estos acordos, máis nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, non sei se como contestación á moción que traía o BNG no anterior pleno ordinario ou simplemente porque, bueno, se está presentando en outros moitos concellos de Galicia, pois chega aquí hoxe esta moción do Partido Popular. Sexa como sexa, creemos que é unha moción acertada e que reflexa na súa exposición de motivos a realidade da atención primaria no conxunto de España. Si é verdade que as competencias en sanidade, como todos saben, son das comunidades autónomas, mas como indica este texto, no que ao déficit de médicos de familia se refire, si ten que ver e moito o Goberno central. Creemos que os acordos que se propoñen son positivos para mellorar a atención primaria de forma global en España e, polo tanto, en concreto en Galicia, e, polo tanto, van a contar con o noso voto favorable. Moitas gracias.
Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Pois como ben dixo o compañeiro dos non adscritos, as competencias en materia de sanidade son da Xunta de Galiza. Non poden ser tan demagogos de traer esta moción cando son vostedes os culpables de que non se cubran esas plazas na sanidade pública. Non se cubren porque as condicións de traballo desas plazas son miserables, os contratos son miserables. Nalgúns casos, as xornadas son maratonianas. Piden vostedes que solucione o goberno central un problema que crean vostedes, que a maneira que teñen de xestionar a sanidade pública. Piden unha especialidade de urxencias que non entendemos moi ben para qué, porque isto tampouco significa que vai a solventar o problema que ten a sanidade, pois, por exemplo, do PAC. E votan en contra da moción anterior que se supón que defende a creación dunha sanidade pública para todos, de calidade, unha atención primaria, porque así o pon, dotado de persoal suficiente en todas as categorías. Votan en contra e agora traen vostedes esta demagogia de moción. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, vou empezar a miña intervención, ainda que non ten nada que ver ca sanidade, pero recollendo o guante da voceira do Grupo Popular, que dicía que chegaba tarde a este pleno porque viña do Parlamento de defender os intereses dos veciños e das veciñas de Betanzos. Pois eu lle pido que a mesma vehemencia que como parlamentaria autonómica criticaba outro día o Goberno do Estado sobre a situación da Nacional 550 Estrada, que entendo que non pasa por Betanzos, que o faga da mesma maneira, que a mesma vehemencia que a C542 e que o Goberno autonómico pois lle dé palante esa petición dos veciños e veciñas de Guiliade para convertir esa zona en travesía, que se reduza o límite de velocidade e que non lles volvan a contestar en base a que non houbo accidentes mortais recentemente, pois que non pode ser levado a cabo esa medida, ou que lle dé impulso a ese proxecto que leva dende o ano 2019 na Axencia Galega de Infraestructuras para construir esa pasarela voladiza sobre a línea férrea en Infesta, que recentemente, pois, esta semana houbo outro accidente ali. Ben, e ora xa entrando a falar da moción, e é curioso, non? Eu decía así a compañeira de corporación do Bloque Nacionalista Galego, que é curioso, non? Que o Partido Popular, ese Partido Popular que no ano 2020 mostrou o seu apoio á creación dunha Axencia Estatal de Saúde Pública, que o día 13 de marzo, antonte, votou na Comisión de Sanidade do Congreso a favor desa creación desa Axencia Estatal de Saúde Pública, que saiu adiante con maioría absoluta e únicamente co voto en contra de Vox, que a semana seguinte, o día 20 de marzo, pois no Congreso dos Diputados votase en contra da creación desa Axencia Estatal de Saúde Pública, cambiando o seu voto nunha semana sin dar máis explicacións. Pois estos cambios de rumbo sí que son utilizar a política en contra da sanidade, pero que este mesmo Partido Popular o que mantén a fronte da Consellería de Sanidade a un conselleiro que tivo a desfachatez política de pois largar dúas perlas que vou a incumplir agora a normativa da ordenanza do uso do galego, pero que as perlas as largou en castelán. A la salud se le ha dado un valor que no sé hasta qué punto es así. Define la salud con el máximo del bienestar físico y social, como dice un médico de familia. Eso parece más una definición de orgasmo que de salud. Para la gente que lee a diario, padecer de cataratas es importante, pero a las personas que no leen, las cataratas le importan menos. ¿Qué coño consigue eso? Estas son as declaracións do conselleiro que temos o luxo de ter, ou as anteriores na que di que a xente maior non sabe de tecnoloxía, é unha merda, con perdón, son as palabras del, non as miñas. A xente maior manexa a PP dos Sergas que te cagas. Este é o perfil que temos. Pero é que este mesmo PP que creou as regras fiscais baixo a batuta do ministro Montoro, trouxo nuns plenos pasados unha moción para que instara o goberno de España, do Partido Socialista, para que suspendera esas regras fiscais que había creado o Partido Popular e que cando gobernaba o Estado da Nación non se lle pedía que o fixera. Pero que máis? A materia en competencias sanitarias dende hai décadas, e o dio o Estatuto de Galicia que citaba antes a señora López Cotos cando falaba do uso
galego e da coexistencia oficial dos dous idiomas, pois lle establece as competencias en materia de sanidade á Xunta de Galicia. E o mesmo que facían outro día con esa moción do superávit, pois a fan agora ca atención primaria. A culpa é do goberno do Estado. Na moción citan que a atención primaria está a ser difícil en toda España e, bueno, eu esa afirmación a vou a calificar como mínimo como discutible. Posto que Galicia é a segunda comunidade que menos porcentaxe do seu orzamento destina a atención primaria, só por riba de Madrid. Polo tanto, a situación da atención primaria é bastante peor aquí que no resto das comunidades autonómicas. E máis, Galicia é a peor comunidade que paga os MIR e as condicións laborais dos sanitarios e das sanitarias están entre as peores do Estado. Polo tanto, isto é consecuencia da xestión de quen ten as competencias, que é o Partido Popular. Na mesma moción din que o PP sabía dende hai anos que esta situación ia chegar. Nesto coincidimos. Dende o PSDG levamos anos dicindo que a xestión do goberno do PP en materia sanitaria estaba sendo pésima. E vostedes agora tratan de botarlle a culpa ao goberno do Estado cando non son competencias do goberno estatal e a realidade é ben distinta. Cal é a realidade? Pois a realidade é que o Estado do goberno, o goberno estatal, permitiu formar 725 médicos no ano 2020 e a Xunta só formou a 620 profesionais. Polo tanto, eu, cando me clarifiquen por que deixou de formar estos 105 médicos, pois empezaremos a falar e a poñernos de acordo, pero se lle bota a culpa da situación da sanidade ao Estado, e é o Estado o que pon a disponibilidade da Xunta de Galicia aos profesionais e non gasta todo o cupo que se lle pon a disposición. E máis, nos últimos anos deixou sin convocar 180 prazas para médicos de familia que a día de hoxe estarían traballando na atención primaria. Galicia conta con 5,8 médicos e 5,2 enfermeiros por cada 1000 habitantes, situándose moi por debaixo do Estado, con 6,2 e 7,2 respectivamente. O di o INE, que non o di o PSDG. Galicia ten dos peores ratios no Estado en saúde mental e unha das 3 peores comunidades autónomas no uso, na xestión, no número de prazas de matronas, e a maiores, as prazas MIR habilitadas polo Estado, dende que chegou Pedro Sánchez, o gran culpable da situación da sanidade autonómica, foi o máximo histórico ano tras ano. Nunca se puxeron tantas prazas a disposición da Xunta de Galicia dende que está a gobernar o actual presidente. E xa entrando nos puntos que nos formulan na moción, o primeiro punto xa está aprobado polo goberno, o que si é certo que os colexios médicos non están a favor e o goberno intenta facer as cousas de acordo. Polo tanto, estáse traballando nelo e tratando de chegar a un acordo para poder homologar esos títulos de acordo cos colexios médicos que, repito, non están a favor. Sobre a incorporación da maneira inmediata de novas prazas acreditadas, Galicia ten todas as prazas que solicita, non ten máis porque non pide máis, o problema o ten porque varias delas quedan baleiras. Non lle pasa a todas as comunidades autónomas, nos temos que preguntar o porqué. E esa resposta é porque Galicia ofrece peores condicións para os MIR, Galicia é das comunidades autónomas que menos paga os MIR e que peores condicións pon aos titores. Polo tanto, non haber titores non poden ofertar plazas MIR. Sobre a terceira cuestión que nos plantexan, que é modificar o Estatuto Marco para elevar ata os 72 anos de idade, nos últimos 10 anos Galicia levou a 67, logo baixou a 65, logo volveu a levar a 67 e adoptou a medida do goberno de España de subir aos 70. O que temos que facer é dotar os salarios para tratar que os profesionais estén interesados en exercer a súa profesión na nosa comunidade autónoma. Sobre a impulsar a liña do que acelerar a implantación da especialidade de médicos de urxencias, isto xa se levou a cabo. Esta medida se aprobou baixo mandato do Ministerio dun socialista e dun galego, do señor Miñones, que implantou a especialidade de médicos de urxencia. Por lo tanto, isto que están a pedir xa se fixo. Sobre o punto quinto, que é impulsar a liña do que veñen facendo comunidades autónomas
que permitan incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura, Galicia é das comunidades autónomas que menos modifica a ocupación de prazas de difícil cobertura. A modificación de lei que se fixo para iso non incluiu melloras salariais. Sempre se defendeu por parte do PSDG que se mellorase salarialmente para poder ocupar esas prazas de difícil cobertura e tamén levar a cabo outras medidas que non son só melloras salariais, como é rotación por hospitais, triplicar a puntuación para a promoción interna, contratos de estabilidade a 3 anos vistas como mínimo, posibilidades de investigaciones financiadas. Todas estas propostas foron votadas en contra. Pero, aínda así, entendendo, e o facía na anterior intervención, e entendendo que a Xunta ten moito que ver nesta situación, posto que as competencias son da comunidade autónoma, pois lles propoñemos unha emenda á moción que, se a aceptan, estaríamos dispostos en votarlles favorablemente a moción, sin estar de acordo na exposición de motivos, pero sí como quedarían redactadas os acordos. O primeiro sería instar ao Goberno do Estado a agilizar o proceso de homologación dos títulos dos profesionais sanitarios de acordo cos colexios profesionais mentres non se transfira esta competencia a Galicia. O segundo, instar ao Goberno do Estado a incorporar de maneira inmediata as novas prazas acreditadas á oferta formativa de especialistas e instar a Xunta de Galicia a ofrecer mellores condicións laborais e salariais aos MIR e aos titores. Terceiro, instar ao Goberno do Estado a modificar o Estatuto Marco para elevar hasta os 72 anos de idade máxima para o exercicio da profesión médica e instar a Xunta de Galicia a ofrecer mellores condicións laborais e salariais aos novos profesionais que se incorporen aos Sergas. Eliminar o punto número 4, porque esta medida, como dixen antes, xa se aprobou sendo Pepe Miñones ministro de Sanidade, e o quinto punto sería instar ao Goberno do Estado a impulsar na liña do que veñen facendo comunidades como Galicia medidas que permitan incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura para así lograr a súa cobertura e instar a Xunta de Galicia a bonificar a ocupación de prazas de difícil cobertura mediante melloras salariais e laborais como poden ser a rotación polos hospitais, triplicar a puntuación para as promocións internas, contratos de estabilidade a 3 anos vista como mínimo ou posibilidade de investigación financiada. En resumo, aplicar o conto de cando se pide gratuidade para a autopista AP9, pois que tamén se pide gratuidade para as autopistas de carácter galego. Polo tanto, se lle demandamos ao Estado certas cousas, pois demandarlle tamén á Xunta de Galicia o que lle compete, e así terían o noso voto a favor. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Quería contestarlle, señor Fernández, porque eu estaba falando de sanidade, vostede falame de carreteiras. Bueno, pois voulle responder. A C542 xa tivo un amaño importante por parte da Xunta de Galicia e saben perfectamente que a outra parte que está comprometida, que é a mellora da seguridade e as beiras rúas, está nun proceso de estudo que será licitado pois a maior brevidade posible. Vostede tamén di que reclamei a millora da Nacional 550, que non pasa por Betanzos. Si, eso xa o sei. Pero supoño que vostede saberá que a única alternativa que hai para que os veciños de Betanzos vayan a Santiago de Compostela, senón teñen que pagar os precios abusivos e a non gratuidade da AP9. Polo tanto, a ver, pois claro que defendo os intereses dos veciños de Betanzos no Parlamento de Galicia tamén. Entón, bueno, a ver, imos a deixar un pouco a demagoxia para outro lado, porque son moitos os veciños de Betanzos que traballan en Santiago de Compostela. Seino porque eu utilizo a Nacional 550. Solo agora viñen pola AP9 para poder incorporarme antes ao pleno. Señora nacionalista, mire, o dereito de manifestación é un dereito e, polo tanto, é unha liberdade. E cada un pode facer o que lle pete, ir á manifestación ou non ir. Pero, bueno, ir a unha manifestación, vir aquí con uns acordos para ir a unha manifestación dunha plataforma totalmente politizada e xolizada, pois me parece moi ben. Pero tamén pode entender que eso, pois, bueno, pois que pode ter opinións contrarias, como comprenderá.
Mire, eu voulles dar lectura ao que di a vicepresidenta da Sociedade Española de Medicina Familiar e Comunitaria nunha entrevista moi recente, foi este domingo, día 23, na Voz de Galicia. E di, es una realidad que faltan profesionales y además nos quedan años para recuperarnos por las jubilaciones masivas, el envejecimiento poblacional. ¿Qué se puede hacer? Buscar medidas que vayan paliando el problema mientras no se recupera la situación. Y Aldecoa, que é o apelido de esta muller, enumera varias. La medicina de familia es atractiva, pero no las condiciones laborales de esta especialidad. Admite que sí están mejorando en Galicia y que las contrataciones empiezan a ser algo más estables, pero muy mejorables todavía. Todo ten marxe de mellora, pero vostedes saben que, a ver, a Xunta de Galicia non inventa unha situación que está totalmente generalizada no Estado español, é dicir, da que se ven reclamando constantemente e continuamente, e das dificultades que hai para cubrir pois, todas estas especialidades das que falamos na moción, que non vou a volver a repetir. E non temos ningún inconvinte en aceptar esas emendas que nos propón, porque algunhas delas xa se están cumprindo, como acabo de citar esas melloras salariais. Evidentemente queda moito por facer, é dicir, eso non o negamos, pero teñen que facelo todas as administracións que teñen competencias. Xa sabemos que as máximas competencias en sanidade son da Xunta de Galicia, pero tamén hai competencias do Goberno Central. E esta é a proposta que trouxemos pois, con ese ámbito de mellora. Por eso non temos ningún inconvinte en aceptalas. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, consideramos positivo que se acepte esa emenda do PSOE, nos mantemos o noso voto favorable, pois tamén entendemos que hai que demandar a Xunta e o Goberno Central porque cada un terá a súa responsabilidade e o que lle toca en torno a sanidade. Tamén resulta evidente que se falamos de sanidade a Xunta de Galicia algo terá que ver, non? Sendo claramente a súa competencia. Ben, por aclarar o noso voto nesta moción e na anterior, miren, señores do BNG, vostedes propuxeron que o Concello difundise e apoiar participar nunha manifestación que non sei que intereses teñen vostedes. Bueno, pois, oi, me parece moi ben que vostedes o defendan e aquí estánse a traer agora na emenda do PSOE, na proposta que traía inicialmente o Partido Popular, propostas concretas. Por lo tanto, nós votamos favorablemente a isto porque son medidas concretas. Non me toca a min, ni me vai a tocar defender a xestión da Xunta de Galicia neste momento. Nada, reiterar o noso compromiso coa saúde dos veciños de Betanzos, que é importante tamén co reforzo do persoal sanitario no centro de saúde do noso municipio. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Señor concelleiro do partido non adscrito, maquille todo o que queira o seu voto de antes co seu voto de agora. Nas exposicións de motivos que eu traía na moción de antes, pon máis atención primaria. É super claro, o sea, ambigüedade nada, super claro. O sea, maquillo que queira e cambia a opción do que queira e a xente entenderá o que lle dé a gana. Nós volvemos a repetir as competencias en materia de sanidade da Xunta de Galicia, que empece a Xunta de Galicia a dar exemplo, que empece a Xunta de Galicia a volver a cubrir todos eses postos que levan sin cubrir desde fai 15 anos, porque a nosa sanidade está como está gracias á xestión da Xunta de Galiza nos últimos 15 anos, con lo cual o noso voto vai ser en contra, porque nos parece unha posición super demagoga traer este tipo de mocións cando son eles os causantes dos males dos nosos veciños. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Pouco máis que engadir, simplemente aclarar que España é o segundo país despois de Corea do Sur que máis médicos por habitante produce, forma, e polo tanto o problema non está no número, o problema está nas condicións salariais e laborais que se lles ofertan e se lles ofrecen, que eso é competencia única e exclusiva
da Administración Autonómica, polo tanto da Xunta de Galicia. Eu volvo a facer a pregunta, por que o Sergas, cando dispuxo de 725 prazas, só convocou 620 e deixou 100 sin formar? Por que deixou sin formar nos últimos anos 180 médicos de atención primaria? Evidentemente, cuestión económica pura e dura. A situación que é generalizada en España, hombre, en maior ou menor medida. Si Galicia é a segunda comunidade autónoma que menos porcentaxe adica a sanidade, pois, polo tanto, con esa semente, a colleita está clara. Vai a ser máis deficitaria que en outras comunidades autónomas que invirten máis porcentaxe. E sobre o primeiro a cuestión das estradas, non actuei con ningún tipo de demagoxia. Vostede paga, e todos os que usamos a autopista do Atlántico en base a unha ampliación dunha prórroga do Partido Popular, e vostede hoxe voltou pola AP9, polo tanto, se houvese acudido por ela, pois sairía un dos viaxes gratis gracias a esas bonificacións do goberno estatal. Por certo, os veciños e as veciñas de Betanzos que utilicen a autovía da Costa da Morte teñen que pagar sin ningún tipo de bonificación por parte da Xunta de Galicia, e os que utilicen a autopista do Valmiñor pois tamén teñen que pagar sin ningún tipo de bonificación. E o que quería decir é que cando lle pedimos a unha administración que libere as peaxes, pois tamén debemos de liberar as nosas, e vostedes votaron en contra aquí cando se lles plantexou eso. E sobre a estrada C542, efectivamente, se lle acaba de dar un tratamento de mellora asfáltico e un pintado, que era necesario, e benvido sexa, pero me refería a ese problema que veñen sufrindo os veciños e as veciñas de Guiridade dende hai anos, e que non se vai a solucionar agora, salvo que muden as intencións, que é o que pedimos, que se loite para que se muden esas intencións, e o proxecto que está en estudo non leva aprobado en un caixón dende o ano 2019 na Axencia Galega de Infraestructuras para construir esa pasarela peonil sobre a ponte do ferrocarril. Por lo tanto, celebramos que 6 anos despois pois se licite. Nos gustará e celebraremos no momento de ser o caso que se licite esa mellora tan demandada e tan necesaria. Nada máis que engadir. Ben, pois entendo que acepta as enmendas propostas polo Partido Socialista. Pois, señor secretario, que se someta a votación este punto coas enmendas propostas polo Partido Socialista. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois queda aprobado co voto favorable do Partido Popular, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista, e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. Moción do PP para a adopción de medidas de mellora na parroquia de Castro Pontellas. Voceira Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Recentemente, o Grupo Municipal Popular visitamos a parroquia de Castro, acompañados dun grupo de residentes. O obxecto da visita non foi outro que continuar co proceso de escoita a veciñas e veciños na procura de actualizar as necesidades e demandas da veciñanza da nosa cidade. Na visita, que consistiu nun paseo a pé polo territorio, poidemos comprobar de primeira man que as peticións da veciñanza son prácticamente as mesmas que as que nos trasladaron en anteriores xuntanzas, que xa puxemos de manifesto en anteriores sesións plenarias e que nos gustaría reiterar e trasladar en forma de proposta a través da presente moción. A máis imperiosa, por cuestións de seguridade, é a necesidade de revisión do aparcamento da igrexa e cemiterio da parroquia, xa que nestes momentos presenta unha parte do seu firme afundido e precisa unha reparación inmediata. Na parte baixa deste aparcamento existía unha pista deportiva que na actualidade está invadida de vexetación e maleza, e o camiño de acceso é inaccesible. É precisa revisión para a súa ampliación de camiños estreitos e o seu mantemento, especialmente da pista que une Betanzos con Miodelo, co firme moi deteriorado. En varios viais da parroquia existe o perigo de desprendemento de árbores. A falta de sinalización e seguridade viaria é tamén unha reclamación xeral dos residentes. A todo isto hai que engadir a necesidade da limpeza das beiravías e cunetas. Neste sentido, a veciñanza cuestiona que, a pesar de ser unha zona poboada e, en consecuencia, cunha importante circulación de vehículos, os tramos de vía con beirarrúas son prácticamente inexistentes.
A carencia de fibra óptica en 2 vivendas é outra das peticións. En canto ás instalacións de uso común, é imprescindible proceder á reparación, limpeza, coidado do local social e da súa parcela. A exixencia por parte do Concello da limpeza de leiras abandonadas, a maior facilidade para poder construir vivendas e asentar poboación, conseguirían mellorar as condicións para o desenvolvemento sostible da parroquia. Algo que tamén se melloraría cunha maior frecuencia na recollida dos residuos domésticos. Os veciños e veciñas deben ser os principais protagonistas dos servizos, así como das políticas públicas, e deben de estar no centro das prioridades que garantan a súa seguridade. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Instar ao Concello de Betanzos a dar todos os pasos e facer os trámites necesarios para dar cumprimento ás demandas e necesidades da veciñanza da parroquia de Castro Pontellas. E 2. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que Castro necesita, como o resto de parroquias de Betanzos, unha maior atención por parte do goberno local, por lo cual compartimos la demanda del PP, que son la misma de los vecinos de Castro. Una de las parroquias, bajo nuestro punto de vista, con mayor protección del crecimiento de Betanzos, por lo cual nuestro voto será favorable. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego, obviamente, estamos a favor de que se solucionen os problemas diarios da veciñanza das nosas parroquias, concretamente, neste caso, do núcleo de Castro. Algúns destes problemas xa os trasladamos hai anos a este pleno, como a limpeza da pista polideportiva que xa daquelas estaba comida pola maleza e limpara un grupo de veciños. Nos meses pasados tamén trasladamos a problemática do local social, tanto na súa limpeza como moitas melloras que precisa. Polo tanto, entendendo que é unha moción en positivo, nós imos a votar a favor. Moitas grazas. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o Grupo de Goberno queremos agradecer ao Grupo Municipal Popular o seu interese polas necesidades da parroquia de Castro Pontellas. Con todo, consideramos necesario sinalar un grao de oportunismo nesta moción, xa que expón cuestións que en moitos casos non son competencia municipal, algo que o Partido Popular coñece perfectamente, pero que decide continuar nesa tónica constante no seu intento de trasladar a este Concello responsabilidades que corresponden a outras administracións ou mesmo a particulares. A pesar diso, e porque antepoñemos o interese dos veciños e veciñas de Castro Pontellas a calquera estrategia partidista, adiantolles de que votaremos a favor desta moción. Con todo, queremos deixar claro que moitas das cuestións que se solicitan xa foron abordadas ou están en proceso por parte deste equipo de goberno. En canto á renovación de firmes e mantemento viario, hai que sinalar que nos últimos anos realizamos importantes investimentos na mellora dos viais de Castro Pontellas, con renovacións de aglomerados en distintos puntos. Somos conscientes da importancia de contar con estradas seguras e en bo estado, polo que o mantemento da rede viaria é unha das nosas prioridades, pero, como xa se dixo no pasado pleno do Estado do Municipio, é imposible facer todos os aglomerados asfálticos nas nosas rúas e nas nosas parroquias nun só mandato ou en dous mandatos, pero o que está claro é que ese compromiso de acción é ineludible na mellora da zona rural, tanto na zona rural como na zona urbana, donde se aplican novos servicios e os mellores materiais para que estes perduren no tempo. En canto á limpeza de cunetas e roza de camiños, tal e como xa se sinalou noutras propostas presentadas polo seu grupo, o Concello de Betanzos veu realizando traballos continuos de limpeza de cunetas e roza de camiños na parroquia, actuando sempre en aqueles lugares que son evidentemente de competencia municipal. En materia de seguridade estrutural, traballouse na reparación e mantemento de muros de contención en diversos puntos da parroquia.
Estas actuacións son fundamentais para evitar desprendementos e garantir a estabilidade dos terreos en zonas con pendente. A seguridade dos veciños é prioritaria, polo que o Concello procedeu á tala de árbores que presentaban risco de caída, especialmente nas inmediacións de camiños e de vivendas. Por iso tamén queremos aproveitar a ocasión para lembrar a obriga de mantemento dos montes e terreos rústicos que corresponde aos seus titulares, por o que instamos que os propietarios teñen que cumplir coa normativa vixente para evitar estas situacións de perigo. Neste sentido, Castro Pontellas é unha das parroquias nas que máis ordes de execución tramitamos nos últimos anos, exixindo aos propietarios a limpeza das súas parcelas para previr incendios e garantir unhas condicións de salubridade adecuada. Desde o Goberno Municipal seguiremos sendo exixentes neste ámbito e aplicando a normativa con rigor. Na súa moción tamén fan referencia ao mantemento do aparcamento da igrexa e da pista polideportiva. Somos plenamente conscientes de que o estado do aparcamento da igrexa e do cemiterio é máis que mellorable. Por iso, nas próximas semanas levaránse a cabo os traballos de mantemento oportunos para reparar o firme e mellorar a accesibilidade. Do mesmo xeito, actuarase na pista polideportiva, que tal e como sinalan, actualmente está en desuso e afectada pola vexetación co obxectivo de recuperar este espazo para a veciñanza. En relación coa fibra óptica, queremos lembrar que non é unha competencia municipal a instalación deste servizo, xa que o seu despregamento depende do Goberno Central e que a maiores este depende en moitos casos de empresas subcontratadas polos operadores de telecomunicacións. Con todo, desde esta alcaldía tívose contactos coa secretaria de Estado de Telecomunicacións para axilizar estas pequenas situacións que se producen en certas vivendas. Lamentamos os atrasos que se produciron en algúns puntos, pero reiteramos que non é o Concello quen decide os tempos de execución, senón, como sinalaba, as diferentes subcontratas dependentes da Secretaría de Estado de Telecomunicacións. Así como tamén, neste caso, na parroquia da que falamos, as dificultades que en ocasións presentan particulares para instalacións de elementos que facilitan a implantación desta fibra. Doutra banda, que algo que nos chama a atención e que nos gustaría que a portavoz do Grupo Popular nos aclarase que quere dicir cando insinúa cando fala, mellor dito, de facilitar o asentamento de vivendas. Non sei se está a suxerir que o Goberno Municipal deba de actuar fora do marco legal en materia urbanística ou os técnicos, pero nos gustaría que nos lo aclarara. E remato reiterando o noso compromiso con Castro, así como con todas as parroquias, non con palabras, senón con feitos e actuacións concretas. Sabemos que hai deficiencias e sempre as haberá, pero seguiremos traballando con rigor, impulsando melloras dentro das nosas competencias e, como non, dos nosos recursos e exixindo a outras administracións sen distinción da cor política que asuman as responsabilidades que lle corresponden. Nada máis nesta primeira intervención, moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular, ten a palabra. Mire, vou volver a ler os acordos que propoñemos, principalmente o primeiro. Instar ao Concello de Betanzos a dar todos os pasos e facer os trámites necesarios para dar cumprimento ás demandas e necesidades da veciñanza da parroquia de Castro Pontellas. En ningún momento, aquí, nin eu o dixen, nin na exposición de motivos, falamos de quen é competencia cada unha das cousas. Simplemente decimos que instamos ao Concello que faga todos os trámites para dar cumprimento a estas peticións. De todas formas, imos a facer un repaso. O aparcamento da igrexa é competencia da Xunta ou é competencia municipal. A pista deportiva e o camiño de acceso de quen depende? Do Goberno Central ou da Diputación? Depende do Concello de Betanzos. De quen depende os camiños e os viais municipais? Do Concello de Betanzos. De quen depende a limpeza das beiravías e das cunetas? Dos veciños ou doutra administración? Do Concello de Betanzos. De quen depende exixirlle
aos propietarios e propietarias que limpen as fincas abandonadas do Concello de Betanzos. Só hai unha cousa que é a fibra óptica, que evidentemente a Lei General de Telecomunicaciones establece que é o Goberno Central o competente nesto, pero o Concello, como xa o fixo, pode trasladarlle as inquedanzas, necesidades e urxencias dos veciños, porque eu lle digo, que decir, sei que son 2 en concreto porque eu falei con eles persoalmente. E eu si me dirixín ao Antega, que non ten competencias niso, para que mediasen entre as empresas de telecomunicacións que non lle queren achegar a fibra a estos veciños. Polo tanto, a ver, oportunidade ninguna. Estas son o traslado completo das peticións dos veciños desta parroquia. Si tanto lle importa, pois delle cumprimento e fagan o que teñen que facer, para iso están gobernando. Agradecer, evidentemente, o apoio dos grupos que así o manifestaron, porque isto non é para nin ter oportunidade, nin para ningunha outra cousa extraña. Isto simplemente é reclamar as peticións dos veciños desta parroquia. Mais nada, gracias. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Nada máis, me remito da primeira intervención. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Como xa dixemos, dos temas que se recollen na moción, no BNG estamos a favor e parecenos positivo. Mais temos unha dúbida tamén, que é que nos medios de comunicación, e agora mesmo, cando falou na súa exposición de motivos, estes días nos medios de comunicación, as pasadas semanas, publicouse unha comunicación do Partido Popular en relación con esta moción, na que falaba de facilitar a construción de vivenda, cousa que non recollen na moción, que traen a aprobación. Nos acordos non. Isto non tería moito sentido, xa que no proceso de aprobación do PEXON é onde se tería que valorar as necesidades de vivenda nova nos diferentes núcleos. En todo caso, nós estamos a favor dos acordos que recolle a moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, señora Vázquez, eu fixenlle unha pregunta e vostede non contestou, un pouco a colación da intervención que acaba de facer o señor nacionalista. Non sei que insinúa, volvo a repetirlle, a facerlle a pregunta, que insinúa cando di que hai que facilitar o asentamento de vivenda. E máis cando existen unhas normas subsidiarias que evidentemente son as que rexen a día de hoxe a normativa urbanística en Betanzos e que estamos en plena tramitación de un novo plan xeral. Pero bueno, imaginamos que será unha proposta que trae aquí para quedar ben con quen yo dixo. Mire, fala do aparcamento da igrexa, fala da pista polideportiva, duns camiños. Eu en ningún momento mencionei a Xunta de Galicia. Eu non sei se vostede ven aquí como portavoz da Xunta de Galicia, porque o que fai todos os días a defender a Xunta de Galicia e o Partido Popular, e non fala da realidade que existe en Castro. Sí que hai camiños municipais, están mal, xa o dixe. E falei do estado de aparcamento da igrexa, falei da pista polideportiva, pero tamén hai beiras rúas na carreteira para que entendan os veciños que van a Sada. Carreteira de Sada é titularidade da Xunta de Galicia, está a monte, senón vaixe tamén por aí e pasee. E a carretera de acceso a Castro, da que tamén mencionou, non é municipal, é unha carreteira da Deputación Provincial, que aproveitamos este concelleiro, este equipo de goberno, para exixirlle melloras, continuas, sempre, por teléfono e aquí públicamente. Por tanto, invítolle, e xa yo dixen no inicio da miña intervención, que celebramos este tipo de mocións, a súa preocupación
polos veciños de Castro, pero, bueno, un pouco de xeito nas propostas, porque aquí son moi ambiguas, fala, como dicía eu, coa pregunta que non me contestou, asentamento de vivendas, pero é todo moi ambiguo, sin concretar, único concreto, a verdade é que fan é o tema da pista polideportivo e da aparcamento da igrexa, pero, bueno, Castro ten moitas outras demandas, o estado da carretera da Diputación, o estado do enlace de Betanzos a Sada, que é titularidade da Xunta, e que vostede, claro, aquí non menciona porque non lle interesa. Pero, insisto, eu na miña primeira intervención non mencionei en ningún momento a Xunta de Galicia, simplemente sinalei que evidentemente nesta proposta hai cuestións que sí que son de competencia municipal e outras que non o son, como é o caso da fibra óptica. Entón, eu non sei se vostede sabe que o acceso á carreteira do acceso á carreteira que vai por Castro ata o local social non é titularidade municipal, senón da Deputación Provincial, que estas cuestións da fibra óptica non depende directamente deste goberno e que xa incidín que a alcaldesa, que nós tamén falamos con eses veciños, xa fixo xestións para intentar solventar esta situación. Hai un caso dunha señora que un veciño non facilitou na súa finca a instalación dun poste para que pudera ter acceso a fibra óptica, pero, bueno, non depende directamente de nós. Nós insistimos e faremos todas as xestións para que esta veciña en concreto pois teña a fibra óptica operativo na súa vivenda o antes posible. E insistir en ese compromiso non só con Castro, senón con todas as parroquias, cos recursos que temos, que non son que son poucos, mellor dito, e que na medida do posible pois seguiremos efectuando melloras. E unha mellora que non mencionei na miña primeira intervención é un plan que temos, que xa iniciamos hai semanas, de pintado de todos os centros sociais das parroquias de Betanzos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Pois, debatido o tema, entendo que esta moción, os acordos, se aproban por unanimidade de todos os grupos. Señor secretario, así que pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Ben, bueno, aquí, antes de pasar a lectura, as respostas ás preguntas do pleno anterior, vou a dar unha información que me comprometín a semana pasada, e trouxena. A algo que se dixo aquí no debate sobre o estado do municipio, que dixen que ia traer, e precisamente que nos chegaron os datos o 19 de marzo, non nos coñecía o xoves pasado, que é sobre a poboación no noso municipio. Varios grupos falaron de que se ia reducindo, pois non. Teño os datos aquí dende o ano 2018, que manda o INE, o Instituto Nacional de Estadística, a 1 de xaneiro de cada un dos anos. Non vou a decir todos. No 18 era a 1 de xaneiro de 12.916 habitantes. Foi incrementando pouco a pouco, é verdade, ano tras ano, salvo, que o teño anotado aquí, houbo un ano en que diminuiu, que foi no 21. A 1 de xaneiro do 2020 había 13.053 habitantes, a 1 de xaneiro do 21 13.030, perderamos 23, pero todavía é provisional o dato deste ano, porque entendo que se pecha, que hai que mandar información ata o 9 de abril, pero que só podería incrementarse, nunca diminuir. O dato provisional enviado o 19 de marzo deste mes di que a 1 de xaneiro de 2025 en Betanzos hai 13.533 habitantes. Por tanto, quería precisar que non medramos moitísimo, pero non é verdad que este disminuindo a poboación en Betanzos. En concreto, do 21 de xaneiro do 24 a 1 de xaneiro do 25, pois así por encima, preto de 300 habitantes máis, é a subida máis importante destes anos, é verdade. 270 aproximadamente. É provisional, como digo, este dato. Podería incrementarse un pouquiño todavía, entendo que non moito. Pero, bueno, quería aclararlo. Agora sí, damos lectura ás respostas do pleno, ás preguntas, perdón, do pleno pasado.
Contestación ás preguntas realizadas no pleno de febreiro de 2025. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto ao pavimento da Rúa Os Caneiros e a Avenida de Castela, os baches que mencionan e outros moitos son reparados con asiduidade. Nos próximos días se levarán a cabo máis traballos de rebacheo. Sobre os pasos de peóns na Avenida Jesús García Naveira. Nas próximas semanas se acometerá o asfaltado de toda a Avenida Jesús García Naveira e posteriormente se procederá ao pintado de todas as sinais correspondentes, incluídos os pasos. Respecto a diversas accións a levar a cabo no Paseo da Galera. Nas últimas semanas xa se fixeron traballos de limpeza no Paseo da Galera e tamén se pintaron as farolas. Ademais, nas vindeiras semanas, a cuadrilla de operarios municipais levará a cabo a reparación das baldosas danadas e outros arranxos en diferentes puntos que o precisan. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Sobre o camiño de San Xiao. Somos plenamente conscientes dos danos que sufriu o firme do camiño de San Xiao debido ao paso de maquinaria pesada empregada nas tarefas de tala. No obstante, queremos recalcar a importancia fundamental destes traballos, que responden a unha demanda veciñal e supoñen unha mellora significativa para a seguridade e a accesibilidade da zona. A retirada destas árbores era necesaria para evitar riscos e facilitar o tránsito dos veciños e demais usuarios do camiño. En canto a reparacións do firme, está previsto realizalas en canto as condicións meteorolóxicas o permitan, garantindo así un resultado óptimo e duradeiro. Seguiremos traballando para manter este camiño en bo estado co obxectivo de evitar o seu deterioro e mellorar as infraestructuras que empregan a diario os veciños. Respecto ás subvencións e concorrencia competitiva do Concello. Todas as entidades deportivas xa cobraron a totalidade das axudas. Estás a traballar xa nas modificacións para a nova convocatoria, recollendo todo aquilo que os clubs demandaron dentro das posibilidades para facer delas un documento máis próximo, se cabe, á realidade deportiva de Betanzos. As culturais están en proceso de xustificación e, polo tanto, as entidades son as que deben achegar esa información. Hai algunhas que xa cobraron as axudas e outras están pendentes dese achegamento da información. Logo de pechar a liquidación do orzamento, tratarase que a maior brevidade posible se dean dentro do Departamento de Intervención os pasos necesarios para realizar as convocatorias da anualidade 2025. Sobre as fontes e lavadoiros do noso Concello. O Goberno local é coñecedor do estado das fontes e lavadoiros do Concello. O mantemento destes elementos é continuo, pero as condicións climáticas de inverno e a humidade dificultan os traballos de conservación, especialmente en determinadas épocas do ano. En canto á fonte de Diana Cazadora, está previsto que sexa restaurada nas próximas semanas, xunto coas fontes situadas ao longo do Camiño Inglés, en todo o término municipal de Betanzos. Respecto ao Consorcio das Mariñas, na anterior sesión plenaria, a Alcaldía informou ao respecto. Sobre a área de estacionamento de caravanas e un parque para uso e desfrute das nosas mascotas. Os entullos acumulados na zona proceden das obras nos parques do casco histórico e serán retirados nas próximas semanas. Ademais, nese mesmo período, levaránse a cabo traballos de pintado, limpeza e saneamento da zona. Respecto ao estacionamento de motocicletas na Praza dos Irmáns García Naveira. Este estacionamento son permitidos en base a un acordo plenario dun mandato anterior. Sobre o funcionamento da Oficina de Rehabilitación. A Oficina de Rehabilitación informa e asesora sobre a rehabilitación e a mellora do patrimonio construído no Concello de Betanzos, particularmente na área de rehabilitación integral declarada no seu casco histórico. Tamén xestiona a tramitación de axudas dirixidas principalmente á rehabilitación de vivendas e dá a coñecer outras subvencións tramitadas por outros organismos. A maiores, estás a mellorar e modernizar a web de dita oficina e no menú situado á esquerda da web podes acceder aos distintos apartados de información relacionada coa Oficina de Rehabilitación. Respecto aos aparcamentos no Paseo da Tolerancia. Estudarás a proposta que formulan tendo en conta as demandas e necesidades da veciñanza da zona. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto ao edificio municipal do Matadoiro. Vemos que seguen instalados no catastrofismo, pero a realidade é que o edificio do Matadoiro recibe mantemento de forma regular, incluindo traballos de pintado cando corresponde.
Entendemos que para algúns nunca será suficiente, pero iso non xustifica a dramatización constante. E xa que parece que agora tamén son expertos en restauración, lembrámoslle que a mellor época para pintar non é precisamente o inverno, cando a humidade e as baixas temperaturas dificultan o secado e a adherencia da pintura. Pero tranquilos, nos seguiremos facendo as cousas con criterio e sentido común, non con exageracións ni confusións, como cada vez que non foron quen de distinguir entre madeira e aluminio nas ventas do mercado. Respecto ao plan de dinamización da área Rexurbe, estou lendo. O documento en cuestión foi elaborado por unha técnica municipal e foi remitido para a súa supervisión final á Administración Autonómica. Sobre as obras da Praza do Emigrante. Os traballos de impermeabilización da Praza do Emigrante realizáronse, como sempre, baixo os máis exixentes criterios técnicos. De feito, nesta mesma sala, hai usuarios do aparcadoiro soterrado que poden confirmar que non hai ningunha gotera. Agora ben, se os que lles informaron destes presuntos problemas son os mesmos expertos que nos ilustraron con brillantes asesoramentos sobre as ventas do mercado, entendemos perfectamente de onde ven a preocupación. A súa precisión técnica, en todo caso, seguimos atentos para garantir que as obras cumpran a súa finalidade. Respecto á varanda de madeira situada na zona verde do río Mendo, entendemos que da varanda que fan referencia é a de prefabricado de cemento que hai na zona. Non obstante, nas próximas semanas levaránse a cabo tarefas de limpeza e saneamento en dita zona. Sobre a xestión do complexo deportivo do Carregal. Xa temos connosco o informe de remunicipalización do complexo deportivo do Carregal, temos tamén o anteproxecto de reforma do complexo deportivo e estamos a traballar xa no estudo de viabilidade dos servizos. Mentras tanto, a actual concesionaria seguirá prestando o servizo, prorrogando todo o tempo que sexa necesario ata contar con todos os documentos necesarios para abordar eses cambios estructurais de enorme importancia e moi necesarios para as instalacións. Respecto ao pago a xustificar a asistencia Fitur 2025. O dito pago a xustificar correspóndese coa expedición da orde de pago a xustificar motivada pola asistencia Fitur 2025. Sobre o Consorcio das Mariñas. Na anterior sesión plenaria, a Alcaldía informou ao respecto. Respecto ao acordo do Consorcio coa UTE Albada. Os acordos que se acaban de pechar coa actual concesionaria, ademais de ser axustados a dereito, permiten pechar a litixiosidade mantida durante anos e poñer data real de licitación da nova planta de tratamento de residuos de Nostián. Estes acordos contan con informes das asesorías xurídicas e teñen o visto bo dos técnicos do Consorcio e do xulgado onde había un preito aberto entre a Administración e a concesionaria de Nostián. Respecto ao mantenemento na zona do antigo ambulatorio. Os traballos de mantenemento na zona do antigo ambulatorio realízase de maneira continua, como xa se puido comprobar na sesión anterior, cando mentre se presentaba esta mesma pregunta xa estaban en marcha as melloras na praza contigua ao edificio. Nese momento procedeuse a apertura dos alcorques, a reparación de levantamentos, a creación de lomas e a plantación de rosais, acacias de Constantinopla e azaleas. Ademais, renovouse o mobiliario existente por materiais máis resistentes e reciclados. Nada máis. Pasamos á lectura das rogos e preguntas deste pleno. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Ben, gracias, señora alcaldesa. Bueno, antes de nada, pois xa que fixo a aclaración de que Betanzos non perde habitantes, esa aclaración ao BNG, porque que eu recorde foi o único grupo que manifestou eso no anterior pleno. Bueno, estamos estabilizados neses 13.000 habitantes, pero, bueno, vendo o crecemento de outros concellos da nosa contorna, non sei se é o máis positivo. Centrándonos xa nos rogos e preguntas. Que se dixera unha cousa que non era verdade. Entón, non é verdade que Betanzos perda, non recordo as palabras textuais, pero viña a dar a entender que perdía sistemáticamente poboación. Dende o ano 18, que son os datos que teño aquí, non. Só ese ano, que perdimos 23. Nada máis. Claramente, non dixen que fora un incremento fantástico, dixen que non era verdade o que se dixo. Simplemente é a valoración que facemos nós desa aclaración, se non procede, pois sí. Sí, sin problema. Evidentemente, en aras do positivismo.
Ben, centrándonos nos rogos e preguntas que nos trasladaron este mes os veciños de Betanzos, en primeiro lugar, nunha recente visita á parroquia de Bravío, recollimos unha serie de demandas e peticións deses mesmos veciños que residen na zona. A limpieza e o asfaltado de camiños como os da Marrona ou Caldas Barras, a recuperación e restauración da fonte do Regueiro ou a consolidación do ponte de Tabacos que actualmente ten as zapatas desplazadas. Facéndolles conhecedores destas demandas, rogamos ao Goberno Municipal que proceda a dar cumplimento ás mesmas, o que mellorará a calidade de vida tanto dos veciños de Roibeira como en xeral da parroquia de Bravío. En segundo lugar, no pasado pleno do mes de agosto, presentamos unha demanda dos veciños do Coto de familiares de usuarios da residencia García Irmáns, que pedían a mellora e o asfaltado do camiño que enlaza o centro coa estrada. A pesar da resposta positiva do goberno local, non volvimos a saber nada e a realidade é que esa mesma vía segue sen arranxar. Os mesmos veciños volvennos a trasladar esa petición, tendo en conta que entendemos que unha estrada que conta con moita circulación de vehículos, tamén de ambulancias, pois consideramos que o seu arranxo debería de ser unha prioridade. Preguntamos, polo tanto, en que estado se encontra a reparación deste camiño e se poderían dar algún plazo para a súa finalización. Terceiro, veciños da Rúa da Cerca e da Pontevella trasládanos o seu hartazgo pola chapa que cubre parte do firme baixo o arco de dita ponte. Xa non estamos falando de semanas ou de meses, senón de anos, sumando tropezóns e resbalóns nesa supónse que solución provisional. Teñen pensado en algún momento retirar a chapa metálica do arco da Pontevella? En que prazos? Cuarto, a pasada semana visitamos a parroquia de Tiobra, acompañados de varios veciños da zona, un paseo no que recollimos moitas demandas e propostas que próximamente trasladaremos a este pleno, pero no que queremos centrar a atención é na preocupación dos veciños de Touriñao de Abaixo pola falta de limpeza en determinadas fincas, algo que ademais de xerar problemas de salubridade, pois tamén os ten preocupados porque entendemos que a hora de cara ao verán pois supón tamén un risco. Entendemos que son fincas privadas, pero preguntamos se podería o goberno municipal actuar subsidiariamente nestas fincas como xa se fixo noutras ocasións. En último lugar, recentemente varios veciños trasládanos a súa preocupación polo estado do edificio que está situado no cruce entre Linares Rivas e a avenida Jesús García Naveira, que é o coñecido por todos como Universal. Aínda que tamén se trata dunha propiedade privada, o risco de derrumbe cada día é máis evidente e rogamos ao goberno municipal que poña atención sobre este edificio e que, de ser necesario, actúe para minimizar o risco que poida supoñer o seu estado tanto para persoas que transitan pola zona como para vehículos. Nada máis, moitas gracias e boas noites. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Como ben é sabido por toda a veciñanza, a normativa europea sobre a reciclaxe obriga a poñer un novo colector para os refugallos orgánicos, como os cueiros ou o papel sucio. Entendemos que desde o Consorcio das Mariñas están a realizar estas labores, mas non entendemos ben porque, en lugar de colocar estes colectores grises a maiores, o que se fixo foi retirar os colectores amarelos, que nada teñen que ver con eses grises. Nestes colectores amarelos, o que se depositaba son os plásticos. Ao retiralos, deixan a veciñanza sen a posibilidade de realizar a reciclaxe correctamente. Pode o goberno local explicar os motivos deste cambio? Os veciños e veciñas tamén mostran o seu malestar polos colectores soterrados da vila, xa que provocan malos cheiros e provocan un problema pola proliferación de ratas. Pode o goberno local proceder á limpeza e mantemento dos mesmos? Na mesma liña, desde o Bloque Nacionalista Galego, insistimos na necesidade de reformular a colocación dos colectores en todo o municipio. Este momento en que se están a proceder co cambio dos colectores sería o indicado para repensar de maneira integral esa colocación. Pode o goberno local reformular a colocación dos colectores do lixo
e acabar co caos actual. 2. O Centro de Especialidades de Betanzos conta coa especialidade de xinecoloxía, a que acoden tanto as veciñas de Betanzos como as veciñas da nosa comarca para a súa consulta. Estas veciñas usuarias trasladáronnos as súas queixas pola falta de baño dentro da propia consulta de xinecoloxía, o que as obriga a sair ao corredor e acceder aos baños comunitarios á vista de todo o que ali se atopa esperando outras consultas. Isto supón unha falta grave de intimidade e provoca incomodidade ao verse expostas, sobre todo as mulleres máis novas. Pode o goberno local facer os trámites que corresponda diante da Xunta de Galiza para dar solución a esta problemática o antes posible? Terceira, este ano 2025, no que se cumpren 75 anos do pasamento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, foi declarado pola Xunta de Galicia e polo Concello de Betanzos Ano Castelao. O obxectivo do Ano Castelao é conmemorar a memoria e o legado de Daniel Castelao, a quen, con moitos outros, Galiza debe a súa condición de nacionalidade histórica e máis o seu réxime de autogoberno. Ademais de ser un dos mellores artistas gráficos do país e un notável ensaísta e creador literario. Betanzos ten un busto de bronce de Castelao que foi fundido na emigración e foi cedido polo Centro Betanzos, do que Castelao foi presidente honorario, a condición de que fose instalado nunha praza pública da cidade. Porén, cando foi recibido, a dereita betanceira vetou a súa colocación nunha praza pública e o busto segue actualmente depositado no Museo das Mariñas. Ten pensado o goberno local aproveitar este ano Castelao para dar cumprimento á doazón do Centro Betanzos e instalar o busto nunha das principais prazas da cidade? En que prazos? Pode o goberno local informarnos de que outras actividades ten programadas e en que prazos e espazos para a conmemoración da figura de Castelao no presente ano? Cuarta, a Estrada Nacional 651, que pasa polo noso concello á altura do cruce da Ponte Vella, presenta un estado lamentável do seu firme. As fochancas, que nalgún momento eran pequenas, convertéronse nas últimas semanas debido ao tráfico pesado que soporta esta estrada nun grande burato en todo o cruce, provocando, a parte de incomodidade nos condutores, un problema de gravidade da seguridade viaria, xa que os mesmos condutores, para evitar a fochanca, nalgúns momentos, invaden o carril contrario. Pode o goberno facer as xestións necesarias para solucionar esta problemática? Quinta, nas semanas pasadas, a veciñanza de Guillade amosou o seu malestar polo grave problema de seguridade viaria que seguen a vivir, a pesar das múltiples promesas da Xunta de Galiza e da Diputación da Coruña, en concreto. Explícannos que os vehículos atravesan o seu núcleo a grande velocidade, tanto cando circulan pola AC 542 como pola DP 810. Os veciños e veciñas solicitan que se instalen bandas reductoras ou calquer outra medida que poida contribuir a solucionar este problema,
Pode o goberno local realizar as xestións que sexan necesarias para instalar estas medidas reductoras da velocidade e para poñer fin a esta problemática? Da mesma maneira, indícannos que as beiravías da zona aparece con frecuencia ocupadas por uns cartaces publicitarios que impiden a boa circulación das viandantes. Pode o goberno local instar aos responsáveis desta cartelería para que proceda á súa retirada? Sétima, no mes de xuño do pasado ano, no Bloque Nacionalista Galego, expresábamos o malestar da veciñanza e das persoas que visitan Betanzos polo estado do lavadoiro das Cascas. Mais alá do feito deste estar pechado ao público e, de maneira habitual, chama a atención o lamentável estado que presenta. Pintadas en todos os muros, suciedade, restos de comida, cartóns e un longo etcétera. Así mesmo, boa parte do edificio necesita unha remodelación e un mantemento integral. Pode o goberno local desenvolver labores de limpeza e de adecuación do edificio do lavadeiro das Cascas? Pode así mesmo o goberno local abrir o lavadeiro para o disfrute da veciñanza e das turistas que nos visitan? Sétima, en setembro de 2024 o goberno local daba a coñecer a través da prensa que Betanzos contaría cos seus primeiros hortos urbanos nos primeiros meses do ano 2025. Informábasenos de que se ia contratar as obras de acondicionamento da zona onde se localizarían estes hortos. Unha zona utilizada como punto de vertido puntual de restos de obras municipais e de almacenamento, polo que se recuperaría unha zona degradada. Tamén se nos facía saber que o uso dos hortos sería regulado a través de regulamento onde viría reflexada a organización dos espazos, as normas que se rexirían o seu funcionamento, así como as obrigas das persoas ás que se lles concedesen as parcelas. A día de hoxe non se iniciaron as obras e non coñecemos novidades sobre o tema. Pode o goberno local informar ao conxunto da veciñanza sobre os prazos para o inicio do acondicionamento da zona para a creación destes hortos, así como dos criterios de adxudicación dos terrenos? Oitava, a Asamblea Xeral das Nacións Unidas designou o 2 de abril como Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo en 2007. O obxectivo deste día é aumentar a conciencia sobre o trastorno de espectro autista, TEA, e promover a inclusión e o respeto cara ás persoas con autismo en todos os ámbitos da sociedade. Cada ano, esta conmemoración busca derrubar barreiras e fomentar a comprensión e a inclusión, destacando a importancia do acceso á educación, ao emprego e ao benestar para as persoas con TEA. Unha das maneiras de dar visibilidade a esta data é a iluminación de edificios significativos en cor azul. Por este motivo, desde o Bloque Nacionalista Galego solicitámoslles que se unan a esta iniciativa. Pode o goberno local iluminar o edificio do Concello de azul o día 2 de abril para conmemorar o Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo e explicar públicamente o significado destas datas nas redes sociais municipais? Na mesma liña, no Bloque Nacionalista Galego temos solicitado insistentemente a toma de medidas para facilitar a inclusión das persoas con TEA, principalmente
a colocación de pictogramas nos edificios municipais. Pode o goberno local proceder á colocación destes pictogramas tal e como se aprobou en pleno? Nada máis, boa noite a todos e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, antes de nada, gustaríame aclarar que nos rogos e preguntas traemos as inquedanzas que nos transmiten veciños e veciñas do Concello. Nin somos falsos técnicos, nin inventamos nada. Primeiro, vou cos rogos. Primeiro, veciños e veciñas da Rúa do Rollo queixanse da velocidade a que baixan algúns vehículos por dita rúa e solicitan a instalacións duns novos badéns fixos que vayan dun lado a outro da rúa para evitar perigos, tanto para peóns como para vehículos, xa que os que hai na actualidade, además de estar incompletos, fan que moitos condutores saian do carril para esquivalos pola dereita, cando a Ercen está libre de vehículos aparcados. Sería posible repoñer ditos badéns? Segundo, na avenida de Castela, na beirarrúa da dereita baixando á Praza do Campo, situado aproximadamente entre a gasolineira e o estanco Vicente de la Fuente, hai un semáforo sen uso instalado na propia beirarrúa que limita o paso de peóns e non fai ningún servicio. Pídennos que solicitemos ao Concello a retirada de dito semáforo para dispoñer de máis espacio peonil en dito tramo. Terceiro, a semana pasada chegaron nos queixas de veciños da Ribeira por un parche que se realizou nun trozo de beirarrúa, deixando a cuberta de cementos en plaquetas. Terían a ben rematar esa obra como é debido? Quinto, veciños de Piadela e Infesta queixanse da falta de beirarrúa no tramo que vai dende a Rotonda Grande ata a entrada do polígono. Como podemos comprobar, na última obra de asfaltado, a zona de Arcén ficou máis estreita do que estaba antes, polo que ven un perigo para as persoas que transitan a zona a pé. Valoran poñer unha beirarrúa en condicións nese tramo de estrada? Quinto, sexto. Non, salteime o cuarto, vale. Outro. Hai uns días, dende o Partido Popular, denunciábamos un vertedoiro irregular na zona da Feira Nova. Como se demostrou en sendas fotografías, atópanse restos de mobiliario urbano e restos vexetais, entre outros lixos. Nese mesmo terreno van poñer uns hortos urbanos a disposición da veciñanza. No Grupo Popular preguntámonos se comprobaron que ese chan sexa apto para cultivos despois de acumular lixo nel. Sexto, a zona verde que se creou no lateral do campo de fútbol municipal atópase nunha situación crítica, chea de maleza, con plantas xa mortas e secas e as estruturas de formigón volcadas. Teñen a ben preocuparse por esa zona verde e intentar que esta situación non se volva a dar? Sétimo, por segunda vez e tras varias denuncias de veciños da Rúa Nova, nas dependencias da Garda Civil, traemos este rogo para que interceda quen corresponda na situación de crispación que están a vivir estas persoas, motivada pola mala convivencia con uns dos seus veciños, debido a que non cumpren unhas normas básicas de convivencia. A música de madrugada, os berros a calquera hora do día, o cheiro insoportable, entre outras cousas, están facendo que esta situación chegue a ser insalubre. Podería quen corresponda tomar cartas no asunto. Octavo, son conscientes no grupo de goberno do estado de deterioro total no que se atopan as varandas e os bancos de madeira do porto de Betanzos. Nalgún momento plantexaron a idea de dar o mantemento que lle corresponde ou pola contra pensan que é mellor deixalo pudrir todo para que Portos de Galicia teña que reemplazalo. Nada máis e boas noites. Voceira do Partido Popular. Non podo deixar de contestarlle. Creo que non entendeu ben a resposta que se deu lectura. Non lles chamaron falsos técnicos, pero sí, en ocasións anteriores, sen trasladar o que lles decían veciños, senón dando unha rolda de prensa o Partido Popular de Betanzos, afirmou cousas graves que afectaban a técnicos, unha vez ou máis. Esa en rolda de prensa, pola rúa de Boca, outras, porque aquí nos conocemos todos, Estou falando eu, non interrumpín a ninguén, en todo o pleno, non interrumpo nunca. Estou falando eu no meu uso da palabra. Señora voceira do Partido Popular, entendeu mal a resposta. Pero sí, repito, o Partido Popular de Betanzos fixo afirmacións en rolda de prensa como se fosen
técnicos, e máis acusando a técnicos de algo grave, xa o dixen. É así, verdad? É así. Entón, non hai máis que decir. Non hai máis que decir. Señora voceira do Partido Popular, levo facendo oídos sordos durante este pleno varias veces e outros plenos cando falan outros voceiros e voceiras e din cousas que non lles gustan. Isto non é un local social, nin o salón dunha casa, nin un lugar de encontro entre amigos e amigas. Hai que respetar cando fala o resto, nos guste máis ou menos. Neste pleno varias veces. Agora a última, que a escoito falar de fondo. Entón, con todo o respeto, pídolle respeto para os membros desta corporación cando falan. E cando lle corresponda ter a palabra, diga o que considere con respeto, por favor. Porque senón vou empezar a tomar outras medidas. Ben, pois sin máis temas que tratar, boa noite, levantamos a sesión.